Punto primeiro do orde do día. Aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior, que foi a sesión plenaria ordinaria celebrada o día 29 de xaneiro de 2026. Procedemos entonces a la votación. Votos a favor del acta. Se abstiene Alberto. Punto segundo. Dación de conta da información trimestral de execución orzamentaria correspondiente ao cuarto trimestre 2025. Punto terceiro. Aprobación definitiva da modificación de relación de postos de traballo en adaptación ao contido do expediente orzamentario 2026. Intervencións. Bueno, bos días a todos e a todas. Hoxe traese ao Pleno a aprobación definitiva da RPT, presentada a aprobación inicial ao Pleno no mes de novembro, con dúas alegacións, unha delas estimada e corrixida na RPT e outra desestimándoa. Eu voume manter tanto na miña argumentación como no meu voto. O noso grupo non está de acordo en que se amorticen prazas para crear outras novas, nin tan sequera cando estas poden estar vacantes, xa que logo sucede o que sucede cando se atopan os servizos mermados e hai que recorrer a contratar persoal externo. Igualmente, atendendo aos informes favorables por parte da Secretaría Xeral, da Técnica de Persoal e Recursos Humanos e tamén a aprobación da Mesa Xeral, o noso voto será novamente abstención. Gracias. Sí, bo día a todos e a todas. Ben, pois, ante este punto da aprobación definitiva fálase da modificación da RPT, pero, bueno, entendo que só é baseándose nas dúas alegacións presentadas, unha estimada e outra desestimada, pero, bueno, prácticamente sin ningún cambio desde a aprobación provisional, non? Ningún cambio significa que tampouco se modifica e o noso voto vai ser o mesmo que emitimos no mes de novembro cando se trouxe a aprobación inicial. Unha RPT con modificacións que obedece, como xa dixemos, a criterios, as modificacións que se trouxeron no seu día, obedece a criterios políticos do Partido Popular, organizativos do goberno local, creándose, bueno, pois, prazas onde vostedes o creen necesario, non? Pero, bueno, xa digo que é a criterio político e, por tanto, discutible. Tampouco entendo por que se eliminan os permisos de conducción do coordinador de protección civil, cando pode ser interesante que os teña, como os permisos AE e incluso de mercadorías perigosas, non? Ademais, vemos que non se corrixe no informe de Secretaría algo que o alcalde xa indicou, incluso no mesmo pleno, que a Mesa Xeral non aprobou por unanimidade dita modificación, senón que foi por unha maioría simple, non? Por tanto, é unha RPT que xa no 2022 o BNG viu moitas eivas e incongruencias e, por tanto, alegamos a ese documento, pero que parece ser que non lle interesaron ou preocuparon ao Partido Popular e, por tanto, se tampouco aprobaron ningunha das nosas alegacións no seu día e tamén vemos que non teñen moita congruencia ditas modificacións que trouxe no mes de novembro, pois tampouco vemos que o noso voto vai a cambiar e, por tanto, vai ser en contra. Xurxo, un momento. ¿Qué decías del secretario de...? A ver, non sei se lembrades que eu comentara que na páxina, creo que era 317 do orzamento, viña que a Mesa Xeral aprobara por maioría simple. Na páxina 2 do informe de Secretaría vi que o 13 de novembro, además aludindo ao mesmo día, que se reunira a Mesa Xeral de Negociación do Concello de Arteixo aprobando por unanimidade. No sentido de
creo que é un tema debatido no sentido de que se fixo como elaborou esta modificación de RPT o goberno. Si é certo que o que nos gustaría polo menos é ter unha explicación de cales foron as alegacións contestadas e cal foi o motivo de admitir unha e logo de desestimar a outra. Bueno, se presentaron dos alegaciones, una por parte de lo que es el ingeniero municipal, bueno, el puesto del ingeniero técnico industrial, que, bueno, pues se acepta la alegación que presenta, un poco también motivado en el sentido a la cantidad de informes que hacen, ¿no? Hace un tiempo o de manera reiterada, muchas veces vemos el tema de las gasolineras, que en las gasolineras, bueno, pues se está diciendo que tiene que firmar el título habilitante, tiene que ser un ingeniero superior, que no vale un ingeniero técnico industrial, y en este caso, pues nosotros también por precaución entendemos que para este tipo de licencias o licencias futuras, en este caso, pues acceder a lo que es la alegación presentada por el ingeniero técnico industrial y facilitar la posibilidad de que pueda ser también un ingeniero superior, porque tiene titulación y yo creo que nos daría también pues mayor seguridad jurídica, ¿no? Es un tema, un debate complejo, ¿no? Sobre todo porque podríamos entrar en ese debate complejo con el tema de los arquitectos técnicos, ¿no? Porque muchas veces los arquitectos técnicos informan licencias de obra, que, bueno, se puede dar el hipotético caso que alguien pida o solicite que sea un arquitecto superior. Nosotros, por precaución, y en este caso, por tener una mayor garantía jurídica, lo hacemos. Se desestima la alegación, en este caso, de la arquitecta técnica, porque, bueno, en principio no está motivado en el sentido que se compara con una plaza que no tiene tampoco las mismas funciones, ¿no? Que es la plaza del técnico superior de proyectos. Y, pues un poco, si nos retrotraemos a lo que es la aprobación de la RPT del año 22, en el año 22 sí que se produjo lo que es la modificación y la, vamos a decir así, y el aumento de los niveles. El arquitecto técnico en el año 22 pasó a ser un grupo 24 y con una subida de un complemento específico de 14.464. Es decir, el arquitecto técnico tuvo una subida de 4.563 euros. Y esto le afecta a las 5 plazas de arquitectos técnicos que tenemos aquí en el concello. Las 5 plazas. En el año 22 es el técnico superior de proyectos, hubo una modificación mínima, no quedó en un nivel 22 con un complemento específico de 9.901. Es decir, había una diferencia dentro de lo que los arquitectos técnicos cobraban 4.500 euros más. Lo que se ha hecho fue, en la modificación del 24, se equiparan los niveles en ese sentido del técnico superior de proyectos. Entonces pasa a tener también un nivel 24 equiparándolo con los niveles de los arquitectos técnicos. Yo creo que hay un error a la hora de presentación de lo que es el tema de la alegación, y así lo dice también lo que es el informe, en el sentido que las cantidades económicas son prácticamente iguales. Lo único que cambia es que el arquitecto técnico es un grupo A2 y, en este caso, el técnico superior de proyectos es un grupo B. Son A2 nivel 24, B nivel 24. La única diferencia es que aquí el sueldo base en un grupo A2 es de 15.517 y el sueldo base en un grupo B es 3.836. Esto está regulado por ley. Con lo cual hay una diferencia salarial siempre superior a los arquitectos técnicos sobre unos 800 y pico euros. Entonces, pues entendemos que no es apropiada y se desestima lo que es la alegación. Cobran más los arquitectos técnicos que lo que es el técnico superior de proyectos. ¿Noé? ¿Surso?
Sí, en todo caso, bueno, aludindo un pouco ás palabras que acaba de nomear o alcalde, non deixen nunca de mirar por, bueno, e o veremos máis adiante, non? Nas mocións sobre o 8M, pero non deixen nunca de mirar por un plan de igualdade que cada vez sexa máis igual. Como decimos na nosa moción, que a discutiremos despois, si cada vez hai, digamos, máis igualdade, non é porque as mulleres avancen, sino porque os homes retroceden tamén nos seus dereitos e na súa tal. Pero aquí no Concello, a verdade é que non deixen de, bueno, pois prestarlle atención a este tema que eu creo que é importante e é a base, bueno, para tamén acabar, digamos, coa violencia de xénero, non? Sí. É certo que na alegación desestimada, pois, máis ben se fala de que no seu día xa foi presentada e xa foi, pois, bueno, que é redundante, por decirlo así, a alegación que xa foi presentada anteriormente e que, por tanto, tampouco houve despois ningún tipo de contencioso, ni que a afectada, pois, elevase isto, pois, a outro tipo de institución para intentar, pois, bueno, conseguir esta pois, solicitude que fai con relación, pois, a ter o mismo nivel que ten, pois, ese outro técnico. Si é certo que, claro, nós somos descoñecedores nese ámbito das funcións de cada un, supoño que a titulación pois, é a mesma, e polo que ela di, pois, evidentemente, ela di que as funcións tamén son similares e, por tanto, pois, ela solicita, pois, ter o mismo nivel, que, bueno, pues afecta no complemento de destino tamén, pues, evidentemente no complemento específico, que, como decía o alcalde, pues, hai unha variación de uns 800 euros. Nada, pues simplemente, pues, deixalo aí encima da mesa, que, pues, en algún momento dado, como se irá negociando, pues, si ela ten, pues, algún tipo de razón con respecto, pues, que as condicións sexan similares, pues, que se equilibren ambos postos, nada máis. Bueno, decir que el trabajo que ha hecho esta corporación, este grupo de gobierno, dentro de lo que es la RPT, a lo largo de estos años, pues ha sido como muy intenso, ¿no? Fue fundamental aprobar lo que es la RPT en el 22, fue fundamental, donde en el 22 se crearon 30 nuevas plazas, 30, que además supuso, pues, en este caso, un incremento salarial muy importante y una situación que sí que veíamos que se estaba dando, que personal técnico, personal cualificado, pues quizá por que no había una buena retribución económica aquí en este concello, pues había muchos compañeros que en el momento que ellos podían, pues se marchaban para otras administraciones. En el 2026 se ha revertido esa situación. A día de hoy, pues yo creo que el Concello de Arteixo es un referente con la aprobación de lo que son las RPTs, incluso con las retribuciones. Está, pues ahora sí que hay mucha gente que desea venir para aquí, para el Concello. Todos los años, o cada 2 años, se están haciendo, pues, modificaciones puntuales. Quizá la modificación puntual más importante fue la del año 2024, donde, a la inversa de lo que pone la alegación, sí que entendíamos que había una diferencia salarial muy importante sobre el técnico superior de proyectos con un nivel 22 y que ahora se pasa a un nivel 24 y que se equipara a lo que son los puestos, ¿no? Y luego, sobre la creación de plazas, estamos todos con la ley, ¿cómo se dice?, de Montoro, ¿no? Que es lo que nos limita Montoro, ¿no? La tasa de reposición, ¿no? Yo creo que es una cuestión importante a analizar y que debería, en este caso, pues a lo mejor todos los grupos políticos, principalmente de los ayuntamientos, que somos los que más lo padecemos, yo ahora no te digo arriba en la Administración General del Estado, no entendemos que desde hace 8 años que está gobernando, en este caso el Partido Socialista, pues que no eliminen la tasa de reposición. La tasa de reposición está lastrando fuertemente lo que es la propia ejecución y autonomía
en este caso de los gobiernos locales, porque básicamente actualmente para crear una plaza hay que amortizar otra, no hay otra opción. Está con la tasa de reposición 1,20, ¿no? En algunos servicios, por el tema de a lo mejor de la policía, una cosa así, pero no puede ser, ¿no? Y desde aquí, y que yo creo que el Concello de Arteixo tiene prácticamente todos los servicios, puede haber vacantes, pero tiene los servicios dotados con plazas suficientes, pero el problema que le vemos, el problema añadido que le vemos es que cada vez se está poniendo una mayor exigencia a los ayuntamientos, cada vez se les está poniendo una mayor responsabilidad a los ayuntamientos, cada vez están asumiendo más competencias, incluso que son impropias, cada vez le dan más carga de trabajo a los propios ayuntamientos, venido por otras administraciones de rango superior, y no nos dejan dotar de medios. Es que ese es un problema muy grave que no lo vamos a poder resolver aquí en Arteixo, que tendría que ser a nivel global, pero sí que creo que la tasa de reposición es un error no eliminarla y permitir en este caso que pues los ayuntamientos con los servicios que tienen pues poder crecer de una manera adecuada. No es un problema que vamos a poder resolver aquí, pero sí que yo creo que debería ser una cuestión conjunta que trasladaran todos los partidos y que una ley de rango superior del Congreso de los Diputados es tan fácil. Siempre se habla de las negociaciones con los sindicatos, los acuerdos y tal, de que se va a quitar, pero bueno, yo creo que 8 años sin quitar esta tasa de reposición, yo creo que está lastrando sobre todo los servicios y la calidad de servicios que ofrecen los ayuntamientos a sus propios vecinos. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Declaración institucional do Día das Enfermidades Raras 2026. Desde la Federación Española de Enfermedades Raras, FEDER, le escribimos en nombre de las 442 organizaciones de pacientes. En Europa, las enfermedades raras son aquellas cuya prevalencia está por debajo de 5 por cada 10.000 habitantes. Más de la mitad de las familias con enfermedades poco frecuentes esperan más de 6 años para lograr un diagnóstico en España. A ello se une que solo el 6% de las más de 6.528 identificadas tienen tratamiento. El retraso en conocer el diagnóstico y la falta de tratamiento tienen un gran impacto en quienes conviven con estas enfermedades o en busca de diagnóstico y sus familias. Se estima que entre el 6 y el 8% de la población mundial convive con estas patologías. En términos generales, se calcula que son 300 millones de personas en todo el mundo, 3 millones en España, 30 en Europa, 25 en Norteamérica y 47 en Iberoamérica. Esta realidad explica por qué es tan importante visibilizar estas enfermedades, con el objeto de sensibilizar y concienciar sobre la realidad de todas las personas que conviven con las enfermedades raras. El próximo 28 de febrero, un día especial en nuestro calendario, se celebra, como cada año, el Día Mundial de las Enfermedades Raras para impulsar una movilización mundial que permita posicionarlas en la agenda pública. Una acción liderada en nuestro país por FEDER, la Federación Española de Enfermedades Raras, entidad que representa hoy el impulso y la fuerza de 442 organizaciones de pacientes. Estas organizaciones, bajo el paraguas de FEDER y su fundación, evidencian que acceder a la prevención, diagnóstico, medicamentos, terapias, atención social e interdisciplinar, educación o empleo son retos para todas las personas con enfermedades raras y para quienes las cuidan. Lo son dentro y fuera de España, porque existe desconocimiento, porque necesitan ser más investigadas, porque afectan a pocas personas, pero también porque existe una gran inequidad en el acceso a recursos sociales y sanitarios que ya existen. Esta inequidad se hace evidente en las diferentes políticas que se identifican o no según qué territorios, la fragmentación de la investigación o de la información existente,
las diferencias en el acceso o no a las pruebas diagnósticas o a los escasos tratamientos disponibles, así como las barreras o no en el acceso a una atención especializada. Una realidad que la familia Feder viene compartiendo desde hace más de 25 años y que reconoce ahora la resolución de la 78 Asamblea Mundial de la Salud, que España lideró junto con Egipto en 2025, y que reconoce que cada país, en consonancia con su contexto y prioridades nacionales, se enfrenta a dificultades excepcionales, lo que genera inequidades en materia de salud dentro de los Estados miembros. Esta resolución de la Organización Mundial de la Salud reconoce que esta vulnerabilidad afecta a las personas con enfermedades raras, a las que viven sin diagnóstico, a sus familias y cuidadores. Si históricamente FEDER ha puesto el foco en la equidad, si en 2025 puso el foco en las personas con enfermedades raras, este 2026 busca que siga siendo así y ampliar esta visión a quienes las cuidan. Para minimizar el impacto de las enfermedades raras en las personas que conviven con ellas y quienes las cuidan, impulsamos la campaña Porque cada persona importa, para lograr una transformación social motivada por la sociedad y con el apoyo de las instituciones públicas para, primero, impulsar la investigación y el conocimiento para tener más información sobre el origen, evolución, tratamiento y pronóstico de las enfermedades raras, con el fin de diagnosticarlas antes, prevenir sus consecuencias, impulsar soluciones terapéuticas y mejorar su abordaje, tanto a nivel sanitario como social y familiar. Segundo, asegurar un acceso rápido y en condiciones de equidad a las pruebas de diagnóstico, para evitar el peregrinaje de las familias y minimizar el impacto psicosocial de la llegada de la enfermedad a la vida personal y familiar. Tercero, lograr el acceso en tiempo y condiciones de equidad a tratamientos y terapias, para que todas las personas puedan acceder a los medicamentos seguros y efectivos que existen, junto a programas de atención temprana y rehabilitación. Este abordaje de las enfermedades raras desde estos tres ejes debe ir acompañado de la incorporación de la participación de los pacientes y las entidades que los representan en aquellas decisiones que les afecten, así como de una visión transversal y social donde esté garantizada la coordinación interautonómica para asegurar la equidad en el acceso a los recursos sanitarios, así como los de carácter social. Y todo ello unificado bajo el paraguas de la resolución de la Organización Mundial de la Salud en Enfermedades Raras de 2025, la reciente actualización de la Estrategia en Enfermedades Raras del Sistema Nacional de Salud y su implementación a nivel autonómico, así como el compromiso de nuestro país en el impulso de un plan de acción europeo integral sobre enfermedades raras, porque cada persona importa. El siguiente punto de día, punto quinto da orde do día, manifesto de 8 de marzo de 2026, da FEGAM, as mulleres xestoras do cambio. A conmemoración do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, permítenos lembrar, reivindicar e facer balance dos avances acadados. Unha data mundialmente rememorada na que a Organización das Nacións Unidas, neste 2026, une a mulleres e nenas para exixir igualdade real de dereitos e unha xustiza para facer valer, exercer e disfrutar eses dereitos. No municipalismo galego, falar de igualdade significa falar de milleiros de mulleres implicadas ao longo dos anos que deixaron e deixan o mellor do seu talento e da súa capacidade ao servizo á veciñanza con responsabilidade, bo facer e rendición de contas. Un traballo cotiá que mantén en pé aos concellos e garante que os servicios públicos cheguen a todas as persoas. Dende a Federación Galega de Municipios e Provincias, queremos poñer o acento neste labor imprescindible e non sempre recoñecido das xestoras públicas. Mulleres que dende os espazos de responsabilidade e tamén dende os equipos técnicos sosteñen a administración local e participan nos procesos máis exixentes que afrontan hoxe os gobernos máis próximos á cidadanía. Dende Maruja Gómez, a primeira muller alcaldesa elixida democráticamente en Galicia no ano 1936 ata hoxe, moitas mulleres foron asumindo os bastóns de mando dos 313 concellos galegos. Outras como concelleiras e outras en labores de oposición, pero todas erguendo a bandeira do traballo colectivo e deixando o listón moi alto. De feito, compre engadir que máis do 42% das concellerías nos municipios galegos están ocupadas por unha muller, maila que só o 22% son alcaldesas. Falamos de mulleres traballando en ámbitos e funcións chave
na xestión municipal como a planificación de servizos, o deseño dos povos e as cidades, a xestión económica, a contratación pública ou programando e prestando servicios á comunidade. Un traballo constante e riguroso. Absolutamente esencial para garantir a continuidade, a estabilidade institucional e a mellor atención, mesmo en situacións complexas como a recente que aconteceu coa pandemia do COVID. Na actualidade, esta experiencia resulta determinante para facer fronte a un dos maiores desafíos do municipalismo, como foi a xestión dos fondos europeos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, coñecidos como Next Generation EU. Nunca antes os concellos e as diputacións tiveran que xestionar recursos de tal dimensión, cunha exixencia técnica que requiere un coñecemento normativo, vanguarda, organización, coordinación e unha planificación precisa. En Galicia, unha parte moi significativa desta responsabilidade recae nas mulleres. Ese foi o motivo de poñer este 8 de marzo o foco nas mulleres como xestoras transformadoras dos povos e cidades, facendo gala dun compromiso de coñecemento do territorio que posibilita que os investimentos non se concentren só nos grandes núcleos urbanos, sino que contribúan á cohesión social e territorial de toda Galicia e a un desenvolvemento máis equilibrado. Este liderado político e institucional implica tomar decisións, establecer prioridades e garantir a transparencia no uso dos recursos públicos, con rigor e unha base sólida que reforza a confianza da cidadanía nas institucións. En todos os contextos políticos, a igualdade real e efectiva das mulleres e homes non pode entenderse como unha cuestión secundaria, senón como unha condición necesaria para a eficacia e eficiencia das políticas públicas. Non hai políticas sen igualdade, non hai xestión sen mulleres, non hai democracia real sen paridade. Por todo iso, debemos seguir defendendo o feminismo como un movimento político, social e cultural civilizatorio, indispensable para combater todas as formas de desigualdade, discriminación e violencia. É indispensable para reforzar a participación activa das mulleres na política local, pero tamén na economía, na educación, na investigación e na tecnoloxía. E, por suposto, imprescindible para fornecer e ampliar a actual axenda pública con novas respostas e bellas preguntas, con novas solucións para vellos problemas. Neste 8 de marzo, na FECAM reafirmamos o noso compromiso para seguir visibilizando as mulleres como xestoras do público, exercendo o poder e eliminando barreiras que aínda dificultan o seu acceso a postos de responsabilidade. Temos a oportunidade en Galicia de seguir pulando por un modelo municipal de desenvolvemento sostible, social, económico e medioambiental centrado nas persoas, con perspectiva de xénero, con mirada máis plural e coa igualdade impregnando a organización e a xestión dos concellos. Invitámosvos a que durante todo o ano, pero especialmente nestas datas tan simbólicas, estimulemos conxuntamente a visibilización destes logros escritos co nome de centros de mulleres, que abramos espacios de participación para todas, que reforcemos a colaboración e o liderado de todas elas. Traballemos para que os retos e desafíos que temos por diante se afronten dende o principio de igualdade, recoñecendo as mulleres non só como protagonistas da igualdade, senón como xestoras do cambio, responsables directas de construir, dende o ámbito local, un futuro mellor. Cando unha muller avanza, ningún home retrocede. Cando unha muller avanza, todas dan un paso ao fronte. O punto sexto do día. Si os parece bien, el punto número 6, que es la moción del BNG, para conseguir avances en igualdad real e efectiva fronte ao rearmamento do machismo, e el punto número 7, que é unha moción do Partido Socialista relativa ao 8M, Día Internacional das Mulleres. Se vos parece, procededes a lectura da vosa moción e despois facemos un debate conxunto. Se vos parece ben. Martín? Sí. Entón, vamos a proceder. Unha cousa, facemos a nosa lectura, pero despois eles fan a lectura da súa. Sí. Tedes 3 minutos de intervención para a lectura do que é a moción. Primeiro, a moción do BNG e despois a moción do Partido Socialista e despois facemos un debate conxunto. Vale. Empezamos entón, punto número 6. Texto, moción do Bloque Nacionalista Galego para conseguir avanzar en igualdade real e efectiva fronte ao rearmamento do machismo. Sí, e tamén o punto número 7. E o punto número 7 é moción do Partido Socialista Obreiro Español relativa ao 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres. Ben, paso coa exposición de motivos da nosa moción. O mundo vive unha ofensiva de ameazas e dereitos elementais sexuais e reproductivos ou a posta en cuestión da violencia machista. Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas
fronte ao relato imperante da igualdade conseguida, está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos, entre os que as portas do 8 e do 10 de marzo compre remarcar o socioeconómico e laboral. Constatamos a ineficacia das políticas públicas e as consecuencias da concatenación de crise que vimos nos últimos 3 lustros, tanto en termos de condicións de clase traballadora como na crise dos servizos públicos, cuxas consecuencias recaen de forma intensa e maioritaria nas mulleres. Ademais, no ámbito dos municipios galegos, compre sinalar que a falta de compromisos da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado repercute negativamente no sostemento de servizos amplamente feminizados como o servizo de axuda no fogar. Da mesma maneira, vemos as consecuencias negativas do avance privatizador do Partido Popular nos servicios públicos e tamén nos servicios especialmente dedicados á igualdade como son os CIN móviles ou os centros de crise 24 horas para víctimas de violencia sexual. Así as cousas, no ámbito sociolaboral vemos tímidos avances nos indicadores que son en realidade un espellismo. Este é o caso, por exemplo, da leve reducción da fenda salarial que en realidade explícase polo empeoramento das condicións laborais dos homes, non pola mellora da situación das mulleres. Isto é ao que me refería no punto da RPT. A realidade é que, ollando o período do 2009 ao presente ou tramos máis recentes, a situación laboral das galegas segue a ser desfavorable, en especial no que atinxe aos principais sectores de ocupación, as condicións de traballo e a remuneración. Aínda que algúns dos indicadores observen unha lixeira mellora, a desigualdade persiste. Aínda que habería moitos exemplos por debullar, compre ter en conta a interseccionalidade e como esta sección se agrava se temos en conta cos factores como a emigración, a monoparentalidade ou a mocidade. É necesario sinalar a enorme desigualdade que reflicte o ámbito das pensións e a consolidación da feminización da pobreza, e que esta situación global de desigualdade ten unha expresión especialmente agravada no rural galego con peores indicadores económicos e falta de servizos públicos e políticas específicas. Ante a complexidade desta situación é necesario incrementar os nosos esforzos e impulsar novas ferramentas políticas e institucionais para avanzar sen conformarse con que a desigualdade permaneza e os dereitos legislados non sexan executados. Así mesmo, temos que reivindicar e recoñecer as movilizacións do feminismo galego organizado fundamentais na resposta ao machismo e no fortalecemento por unha axenda feminista galega que fai avanzar o noso país. Por estes motivos, o BNG presenta ao Pleno da Corporación os seguintes acordos. A Corporación Municipal do Concello de Arteixo reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás movilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo do 2026. Punto 2. Reclamar á Xunta de Galiza a promoción dun acordo de país para a creación do Instituto Galego das Mulleres. Punto 3. Instar á Xunta de Galiza a impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega do CIN, impulsar a fixación de rateos mínimos de persoal e favorecer a contratación das xornadas completas como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIN. Punto 4. Realizar as seguintes actuacións en Arteixo como actualizar o Plan Municipal de Igualdade entre homes e mulleres 21-24, reforzar o CIN, desenvolver un plan de emprego con perspectiva de xénero, poñer en marcha un plan local contra as violencias machistas que inclúa protocolos de actuación actualizados, formación obrigatoria en igualdade e en prevención da violencia para o persoal municipal e campañas de sensibilización nos centros educativos de Arteixo. Ben. Bueno. Despois vos recortas. Vou rápido, vale? O 8 de marzo é o Día Internacional das Mulleres. Un día para a reivindicación e a loita pola igualdade entre mulleres e homes. Tamén para celebrar cada avance conseguido, pero sobre todo para denunciar e reivindicar todo o que queda por facer. Este século XXI colleunos por sorpresa cun feito que non esperábamos. A nosa sociedade, en lugar de avanzar, está a dar pasos atrás.
e as mulleres estamos en primeira liña destes retrocesos. Vivimos un momento decisivo, grandes cambios ideolóxicos, mediáticos e nas formas de relacionarnos, impulsados ou acelerados polas redes sociais e os medios de comunicación. Están a transformar a nosa convivencia. E estes cambios non só se dan en España, tamén en Europa, en América, en Rusia, no Oriente Medio, para constatar que o mundo está inmerso nunha onda reaccionaria na que o fascismo e as guerras esténdense. En España, a ultradereita xa non se limita ás redes sociais. Está a gobernar e vai a gobernar institucións importantes. Isto constitúe unha ameaza directa para os dereitos das mulleres. O acoso ás mulleres no que só podemos chamar o salvaxe oeste digital é brutal. A socialización que atopan as nenas e as adolescentes nas redes sociais encamiñaas cara a modelos de feminidade que queríamos superados, orientándoas cara aos roles nos que as mulleres só tiñan un espacio posible, o privado, o doméstico, o dos cuidados. Os contidos pornográficos e as plataformas como OnlyFans tratan as mulleres como mercadoría e convertéronse a idade moi temperá na principal fonte de educación sexual para toda unha xeración de mozas. Estamos ante un retroceso que, se non se aborda, consolidarase. Hai un factor que debemos comprender con claridade. As redes sociais convertéronse no principal axente de socialización de nenos e nenas, por encima mesmo da escola e da familia. E se o espacio onde se forman as identidades, os desexos e as relacións cambiou, a resposta educativa non pode seguir sendo a mesma. A coeducación ten que entrar tamén no espacio digital. Este 8 de marzo, como dicimos, temos moitas razóns para preocuparnos e para actuar. Por iso debemos reafirmar con claridade o noso compromiso coa axenda feminista. Unha axenda que xa se está desenvolvendo desde o Goberno de España con grandes avances concretos. O impulso e a renovación do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, que por primeira vez inclúe medidas específicas contra a violencia digital e pon o acento no acoso que sofren as mulleres nas redes sociales. Ou o proxecto de lei contra a violencia vicaria, fundamental para protexer as nenas e os nenos das formas máis cruéis da violencia machista. Tamén o marco europeo avanza nesta dirección, coa lei de servicios digitais que obriga as plataformas para asumir responsabilidades sobre os contidos que amplifican. Contra o negacionismo machista é a única estrategia que funciona é a que nos marca o feminismo. E o feminismo sempre nos dixo que a educación en igualdade de nenos e nenas, a coeducación é a clave para o futuro da nosa sociedade. Hoxe queremos reivindicala máis que nunca. Para que as nenas crezcan coas mesmas oportunidades e dereitos, non podemos deixar fora do foco os nenos. A educación en novas masculinidades faise totalmente imprescindible. As últimas décadas demóstranolo. As mulleres non avanzarán se os homes non camiñan tamén cara á igualdade. Transformar as relacións entre mozas en relacións onde o machismo quede fora de xogo é unha tarefa urxente. Somos conscientes de que son moitos os frontes nos que debemos seguir traballando. O emprego, a conciliación, a repartición equitativa dos cuidados, a abolición da prostitución, a loita contra a violencia de xénero, a defensa dos dereitos sexuais e reproductivos, entre outros. Pero neste 8 de marzo queremos poñer o foco en dúas cuestións que consideramos urxentes e inseparables. A necesaria intervención no salvaxe oeste digital para protexer a mulleres e nenas. A imprescindible coeducación en todos os ámbitos de socialización, empezando polos que hoxe máis influen nas vidas dos nosos mozos. Esta tarefa exixe a implicación de todas as institucións e todas as administracións, dende o Estado hasta os concellos, pasando polas comunidades autónomas. Protexer as nenas e os nenos de hoxe é un investimento máis urxente que podemos facer pola nosa igualdade mañán. Por todo isto, pedimos que no ámbito de competencias municipais, políticas públicas orientadas a campañas de sensibilización orientadas a sensibilizar a protexer a nenos e nenas nas redes sociais fronte a mensaxes machistas, acoso sexual e prostitución encuberta e a violencia de xénero, e impulsar a planificación e desenvolvemento de todas as políticas en materia de igualdade no ámbito municipal, especialmente a través da creación, desenvolvemento e fortalecemento de proxectos e medidas en materia de coeducación dirixidas á erradicación de roles, de estereotipos de xénero desde idades temperás, fomentando a igualdade, convivencia e a diversidade. Gracias. Bueno, eu vou facer unha reflexión conxunta ás dúas mocións presentadas tanto polo Bloque Nacionalista como polo Partido Socialista en referente ao 8M.
O Día Internacional da Muller non só é unha data de celebración, senón que é memoria, reflexión e compromiso. Recordamos a todas aquelas mulleres que ao largo da historia alzaron a voz cando facelo era un risco. Mulleres que loitaron polos dereitos que hoxe parecen básicos, o dereito a votar, a estudar, a traballar en condicións dignas, a decidir sobre as súas propias vidas. Gracias a elas, o mundo avanzou. Figuras como Clara Campoamor, quen defendiu o dereito ao voto femenino en España, ou Rosa Parks, cuyo xesto valente marcou un antes e un despois na loita pola igualdade racial. Recórdanos que o cambio comeza cando alguén decide non aceptar a injusticia como algo normal. O 8M non é só unha mirada ao pasado, é tamén unha mirada crítica ao presente, porque aínda que avanzamos, aínda existen fendas salariais, violencia de xénero, teitos de cristal e desigualdades invisibles que limitan oportunidades. Moitas mulleres e nenas no mundo aínda afrontan barreiras para acceder á educación, saúde e seguridade. A igualdade non é un favor, non é unha concesión, é un dereito humano fundamental. Falar de igualdade non significa excluir a nadie, significa construir unha sociedade máis xusta para todas as persoas. Cando unha muller avanza, avanzamos todos. O 8 de marzo é un día para recoñecer o talento, a resiliencia, a creatividade, a forza da muller en todos os ámbitos, na ciencia, no arte, na política, no deporte, no fogar, en cada espazo donde deixan pegada. Pero tamén é un día para comprometernos, a cuestionar estereotipos, a educar con respeto, a non guardar silencio fronte á injusticia. Que sexa un recordatorio de que a igualdade se construye cada día, con accións concretas, con empatía e con valentía. Sigamos avanzando, sigamos alzando a voz, sigamos construindo un futuro onde a muller non teña que afrontar obstáculos adicionais, senón simplemente ter as mesmas oportunidades de soñar e de lograr. Por todo isto, nos apoiamos a moción tanto do Bloque Nacionalista como a do PSOE, ao igual que os seus puntos de acordo. Creo que é algo no que todos temos que ir da man. Non podemos retroceder, non se poden perder dereitos que tanto costou conseguir. Temos que seguir avanzando, mellorando, reafirmando os compromisos coas mulleres, mobilizándonos, ampliando recursos económicos para reforzar o CIN, crear campañas de sensibilización, facer formacións, protexer os menores nas redes sociales e, sobre todo, ter presente que non vale todo con tal de gobernar. Non se pode dar cabida a partidos da ultradereita que teñen como unha das súas finalidades atentar contra os dereitos das mulleres. Como non podería ser de outro xeito, contades co meu voto a favor. Gracias. Bos días a todas e a todos. Bueno, como xa no punto anterior fixemos a lectura da declaración institucional como cada ano e bueno, recordo sempre que faláramos anteriormente en xuntas de portavoces e demais o poder chegar a un acordo conxunto, non? De todos os partidos políticos, pero bueno, vexo que realmente cada un dos partidos pois queredes traer aquí as vosas mocións. Polo tanto, eu tampouco quero repetir todo o que comentábades, que a verdade que é compartido, porque en canto aos argumentarios que traedes habería algo que falar ou debatir. Non vamos a entrar moito en eso, pero sí no tema dos acordos, no? Que ao final están recollidos no que é o noso plan de igualdade municipal, o que estabades a comentar, en canto ao Partido Socialista, o de traballar cos nenos e dende a base e a nivel de redes sociales e demais, temos todos os indicadores recollidos no que é no noso plan de igualdade e se está traballando de maneira transversal pois desde os centros educativos e dende todas as áreas que tratamos, non? E, por suposto, estamos de acordo que o 8 de marzo pois que é un día de reivindicación, porque desafortunadamente, pois a pesar de tanto conseguido e de tanto traballo, pois non cabe dúbida que aínda nos queda moito por facer neste longo camiño por percorrer, non? Nesa conquista dunha sociedade pois máis igualitaria, especialmente no que son os dereitos, as oportunidades e rompendo barreiras que seguen a perpetuar injusticias e discriminacións, non? Pero tamén, en este caso, pois, a parte de mirar cara atrás e lembrar a quen tanto camiño abriron, pois tamén este día ten que ser un momento pois para recoñecer a todas aquelas mulleres pois que hoxe están a ser exemplo pois de valentía, de emprendemento, de compromiso e do vos facer en todos os ámbitos nos que participan e nos que non sen dificultades pois están sendo espellos onde mirarse e faros que marcan o rumbo
rumbo para os que nos van a suceder, non? E aínda que falaban tamén da brecha salarial e demais, aunque son avances pequenos, tamén temos datos no que sí que se vai avanzando nesa brecha salarial, no que sí se van incrementando, no sí que hai unha reducción do paro de mulleres aquí en Galicia, de feito vamos por diante respecto de outras comunidades autónomas e, polo tanto, en este caso, o noso punto de vista non son as cores políticas e entón o noso voto vai a ser favorable a ambas as dúas mocións para seguir traballando en esa línea que xa recolle o noso plan de igualdade municipal. Moitas grazas. Sí. Bueno, pois, en principio, agradecer o voto favorable tanto de Noelia como do Grupo Popular. Evidentemente, penso que é unha das maiores lacras, unha das maiores non, é a maior lacra que temos nesta sociedade, non? E por iso, aquí eu penso que hai que ir poñéndolle freno tanto con medidas a curto prazo, que son as que máis, non só pola igualdade, porque eu antes o falaba co meu compañeiro Raúl e é indisoluble falar, porque estamos no Día da Muller, pero non se pode desligar de falar da violencia de xénero, como falar da fenda salarial. Eu creo que é todo un bloque, non? E por iso decía que hai que poñerlle couto tanto a medidas a curto prazo como a longo prazo, non? E isto é algo que temos que preparar xa, todos os anos o digo, pero porque aínda que se avanzase moitísimo, dase pequenos pasos e estamos perdendo moitísimo tempo, non? Por tanto, a nosa moción tiña 3 ideas básicas, que era recoñecer o traballo de todas as mulleres e do feminismo do noso país, tamén exixir un novo marco de financiación dos CIM, dos centros das mulleres, dos centros municipais, e tamén impulsar a creación dun Instituto Galego das Mulleres, que creo que é fundamental para facer seguimento de toda esta lacra social. Nada, retirar o agradecemento e o voto afirmativo e nada máis. Ben, eu anuncio tamén o noso voto a favor á moción dos compañeros do BNG, aínda que quero recordarlles, porque na súa explicación da moción falaban do pouco compromiso dos gobernos do Estado con respecto ás mulleres, e quero recordarlles que se houbo na historia algún goberno que se comprometera as mulleres en plan de igualdad, tanto laboral, porque hai que recordar que o 8 de marzo é o Día da Muller, pero é o Día da Muller traballadora. Históricamente se celebra precisamente por eso, aínda que lamentablemente pois temos que falar de outros temas moito máis duros, que o que é a brecha salarial ou os dereitos laborales das mulleres, que, dende logo, este goberno sí que se está ocupando polo menos, reducir o impacto da brecha, por exemplo, a subida do salario mínimo interprofesional nun 66% dende o ano 2018, pois afecta principalmente a un 60%, o sea, dentro dos beneficiarios desta subida, un 61% afecta ás mulleres. A reforma laboral tamén fixo que as mulleres conseguiran por fin ter un posto con un contrato indefinido, porque eran os seus contratos dos máis precarios do Estado, e tamén con respecto ás pensións, que nombraban eles, decir que precisamente acaba de subirse as pensións e este goberno aposta por subir un 11% as pensións non contributivas, que afectan na súa gran maioría as mulleres que, como todos sabemos, pois no pasado as nosas nais ou aboas non poideron cotizar porque non se traballaba. Pero para min o máis preocupante, que é o que nós queremos enfocar nesta moción, é o tema que está a suceder da violencia de xénero. Da violencia de xénero, do que está pasando, que todos conocemos, non? E todos vivímolo en directo e escoitámolo nas redes sociales.
o sea, nos medios de comunicación. É moi triste ver como esta semana, estes últimos días, se asesinan mulleres e se asesinan a nenos de novo, e é moi triste ver que hai un partido en España que se chama Vox que nega a violencia de xénero. E hai outro partido, que é o Partido Popular, que para poder chegar a gobernar en diferentes comunidades ou incluso no Estado, porque estuveron pactando xa estes días, aplaude esta ideoloxía de xénero contra as mulleres que ten a ultradereita. Fai moito dano, fai moitísimo dano porque reducen os presupuestos, isto non é unha broma, reducen os presupuestos ou fanos desaparecer dos gobernos, non das comunidades autónomas. E isto conleva a que mulleres que están sendo maltratadas, violadas, de todo, pois non teñan quen lles poida botar unha man porque non hai presupuestos para axudalas. É moi triste ver todo isto e eu, como muller, recollo unha pregunta que facía outro día unha periodista nun medio de televisión. Porque estamos vendo estes días como homes políticos, representantes de públicos con cargos importantísimos, pois aparecen denunciados por mulleres, por agresións sexuais, por violacións. Me dá igual o color que teñan, a ideoloxía que teñan, o cargo que teñan. Dá exactamente o mesmo. A pregunta que lanzaba esta periodista era: que vos está pasando aos homes? Porque isto é inaudito. No siglo XXI, que sigan aparecendo todas estas cousas en cargos, tanto políticos como cargos de forzas do Estado, etc., que deberían de ser exemplo de respeto hacia as mulleres, é que te fai poñer os pelos de punta. Dicir, pero que está pasando? E iso o fomenta tamén moitísimo quen leva o mensaxe de que as mulleres non temos dereitos, non somos violadas, non somos maltratadas, non somos asesinadas, cousa que non é certo, porque as cifras están aí. Por desgracia, 1.353 mulleres foron asesinadas desde 2023. Hai máis de 500 orfos de nai, hai máis de 65 menores asesinados en violencia vicaria. Por favor, paremos xa este tema. E, dende o noso posto, dende o noso pequeno posto, fagámoslle comprometerse aos partidos que representamos que non van a apoiar estas medidas, que non van a apoiar a non existencia da violencia de xénero, que, por favor, frenen a ultradereita con este tema, porque non podemos continuar por este camiño. Bueno, moi brevemente, dicir que eu xa fui moi clara na miña primeira intervención expoñendo o que significa para min e para o meu grupo e para a nosa ideoloxía o significado que ten o 8 de marzo. Comparto que en temas como estes non debería haber diferencias, deberíamos de ir todos na mesma dirección. Si que é verdade que, a pesar de que deberíamos ir na mesma dirección, un representamos a uns grupos políticos e outros a outros, si que é verdade, como expoñía o Partido Socialista na súa moción, a día de hoxe hai un partido na sociedade que é bastante preocupante, creo que nos debería preocupar a todos, pero bueno, tamén é verdade que cando hai intereses partidistas e persoais, pois hai puntos políticos e ideolóxicos que se nos olvidan o que trata, non? E creo que este partido en concreto pois atenta contra os dereitos das mulleres, é algo que, como dixo agora Ana, deberíamos ter en conta e non se debería de apoiar de ninguna forma. Referente a isto nada máis, que sigamos avanzando, que sigamos mellorando, que sempre se pode facer máis do que hai e do que temos, e que o meu voto, como dixen antes, vai ser a favor. Nada máis, gracias. Sí, parece un pouco incongruente, non? Non é de cores, non é de partido políticos, pero logo sale abanderado sempre á esquerda, non? En estes temas. Non vou entrar en debate en canto ao discurso do Partido Socialista, porque non quero entrar en detalles de realmente o exemplo
do goberno, do Estado, de cara ao papel das mulleres e todo o que está pasando, non? Entón, como non quero entrar en detalles, creo que non é o máis exemplar para dicir. Sí que quero, en este caso, recordarlle tamén ao goberno de España, o Partido Socialista, pois que realmente que restablezca as cuantías íntegras do plan de corresponsables, revertendo calquer recorte que afecta a prestación do servicio de conciliación pois nas comunidades autónomas, que a día de hoxe ten pendente 2,3 millóns de euros que lle ten que aboar a comunidade autónoma de Galicia e que non o fixo. Fomentar a participación real e efectiva das mulleres na toma de decisións e na elaboración de estrategias para o seu empoderamento ao longo de todo o seu ciclo vital e todas as áreas de actuación pública. Desenvolver accións de sensibilización e formación en igualdade de oportunidades e non discriminación por razón de sexo no ámbito laboral, educativo e social, con especial atención ás empresas e ás administracións públicas, e promover programas específicos de fomento e impulso de emprego femenino co obxectivo de aumentar a participación das mulleres no mercado laboral, fundamentalmente nos ámbitos masculinizados como científico, tecnolóxico ou industrial, con medidas que incentiven a sensibilización, a formación e a contratación. E xa para finalizar, impulsar medidas específicas para apoiar a igualdade no medio rural, incluindo a mellora de accesos aos servizos, emprego e oportunidades económicas para as mulleres que viven en zonas con menor densidade de poboación. Gracias. Sí, moi brevemente, porque eu creo que xa está todo dito, pero hai que aclarar un par de cousas. Unha que, bueno, o que se aproban son os acordos, de comentarlle ao Partido Socialista que o que se aproban son os acordos, e que, aínda que na exposición de motivos se fale de que hai compromisos do Goberno do Estado que repercuten negativamente, como por exemplo no Servizo de Axuda ao Fogar, eso é así, non? E, bueno, pois trátase de mellorar todo o mellor posible de cara a camiñar cara a esa igualdade, non? E por aclarar, Inés falou ao principio de que, bueno, se xa había unha declaración institucional como era a da FEGAMP. Sí, entendemos que a declaración da FEGAMP é moi ben, temos que poñer todo o noso apoio neste tema, pero é un documento, unha declaración institucional de mínimos, evidentemente, que non entra en detalles, fala un pouco, vamos a decirlo así, de ambigüedades, etcétera, etcétera. Entonces, por eso, nos mantemos sempre unha moción do 8M, evidentemente, cando se chegan a estas datas, porque hai que seguir profundizando e non quedarse aí na superficie, como entendemos que fai a FEGAMP. Ben, centrándome na nosa moción, que xa puñamos este punto encima da mesa no 25 de novembro, que é o Día da Violencia de Xénero, para loitar contra o machismo o importante é a educación. Eso está clarísimo. Con unha educación xusta, coa educación entre todos, para que os nosos fillos e fillas poidan crecer libres, sin estereotipos, sin ver reducidas a súa imaxe, nin convertidas en mercancías, nin verse convertidos en mercancías para as plataformas digitais, porque é o que está a suceder. Por que o goberno decide limitar o uso das redes sociales en menores? Pois precisamente por eso, porque os menores deben recibir unha educación adecuada e as plataformas digitais están facendo negocio cos nosos fillos e fillas. E, sobre todo, coas nosas fillas. É imprescindible para todos enseñar aos nenos as novas formas de ser homes, masculinidades que non se basen no control sobre as mulleres ou na dominación ou na violencia. É triste que onte abrían moitos medios de comunicación con unha noticia de unha nova violación grupal, pero esta vez cometida por menores, hacia unha nena de 13 anos. Nenos de instituto, compañeiros de instituto, que creen que isto é a realidade, porque ven redes sociais donde a pornografía que
que lles induce a pensar que o sexo é eso, pois é lamentable, que xa non escoitan aos seus pais e as súas nais e as súas familias, nin aos seus educadores, porque basean a súa educación e están todo o día enganchados ás redes sociales. Para nós creemos que neste ano debemos poñer o punto o punto de mira en ese problema, que é un problema que crece. E tamén un problema que transmite a ultradereita a través das redes sociales. Por iso lles pedimos que dende os seus postos exixan o seu partido que non blanquee a extrema dereita, porque a extrema dereita neste país non reconoce a violencia de género, non reconoce que as mulleres estén sendo asesinadas por locos, vamos a dicirlo así, e non reconoce todo o dano que se nos está a facer. Nada máis. Entonces, a la votación. Empezamos primero con la votación del punto número 6, creo que es, ¿no? 6, la moción presentada por el Partido BNG. ¿Votos a favor? Y procedemos entonces a la votación del punto número 7, que es la moción presentada por el Partido Socialista. ¿Votos a favor? Punto 8. Moción do Bloque Nacionalista Galego para reclamar que se garanta un financiamento xusto e un modelo público do servizo de axuda ao fogar. Sí, bueno resumir bastante. Moción para reclamar que se garanta un financiamento xusto e un modelo público de servicio de axuda no fogar. O servicio de axuda no fogar é unha ferramenta esencial para garantir unha vida digna ás persoas maiores dependentes ou con dificultades de autonomía. En Galicia, o SAU naceu como parte dun modelo público de servizos sociais impulsado durante os anos nos que o Bloque tivo responsabilidades no goberno na Xunta, coa aprobación da Lei de Servizos Sociais e a creación do sistema baseado na universalidade, na igualdade de dereitos e na responsabilidade pública. Porén, este modelo foi sendo progresivamente deteriorado pola actuación do PP de Galicia, que optou por un sistema de financiamento insuficiente e desequilibrado, trasladando unha parte crecente do custo dos servicios aos concellos, que non dispoñen nin das competencias nin dos recursos necesarios para asumir esa carga. Na actualidade, os concellos galegos están a soportar unha maioría do gasto do SAF, superando ampliamente os 200 millóns de euros anuais, mentras que a chega da Xunta resulta claramente insuficiente. Esta situación vulnera o marco legal vixente en materia de dependencia que establece a obriga de garantir o financiamento íntegro do servicio entre a Xunta e o Estado. O investimento por persona dependente en Galicia sitúase moi por debaixo da media estatal. O precio máximo fixado para a hora dos anos se corresponde cos custos efectivos das licitacións que se superan os 24 euros hora moitos concellos. As propostas de incremento presentadas recentemente no seno da FEGAM, malia seren vendidas como avances, non cobren nin de lonxe o custo real do servicio, obrigan os concellos a continuar asumindo a mitade do gasto. O BNG, consecuentemente con esta posición, reclama que a Xunta e o Estado abonen aos concellos a cantidad de 17 euros hora con carácter retroactivo desde xaneiro de 2025, 20 euros hora neste 2026 e que asuma 100% en 2027, a que se asuma o servicio como un instrumento de benestar social a través da creación dun organismo que permita atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas dependientes a través dun sergas para os servicios sociais. Por estes motivos, o BNG propón a corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, reclamar a Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado un incremento progresivo do financiamento do SAF ata acadar que a Xunta abone aos concellos a cantidade de 17 euros hora con carácter retroactivo desde xaneiro de 2025, 20 euros hora neste 2026 e que asuma o 100% do coste de 2027. Segundo, solicitar a Xunta de Galicia que impulse un novo modelo público de cuidados coa creación dun instrumento de benestar social que sustitúe o actual servicio baseado en horas por un modelo integral personalizado no que se poñen as persoas no centro das políticas sociais coa creación dun organismo similar aos sergas
máis para os servizos sociais co que poder atender o xeito integral e eficiente a todas as persoas. E terceiro e último, dar traslado esta moción á Presidencia da Xunta, a Consellería de Política Social, a FEGAN e os grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia e os concellos da comarca, convidándoos a aprobar mocións e iniciativas neste mesmo sentido. Grazas. Bueno, nós estamos de acordo ca moción do Bloque Nacionalista Galego. Creo que o servizo de axuda no fogar é algo totalmente indispensable e claramente non funciona de forma correcta. Claramente o financiamento deste servicio, como explica a moción, non é o xusto nin o correcto e isto provoca que un dos servicios sociais máis importantes este sempre xerando unha mala xestión e un mal funcionamento e non só neste concello, sino en prácticamente todos. Estes prexuizos, como indico sempre, repercuten no cuidado e benestar dos nosos maiores e tamén nos profesionais deste servicio, xa que as condicións laborais non son as axeitadas. O Concello está na obriga de reclamarlle á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado un financiamento adecuado para este servicio, para non ter que asumir esta carga económica e poder afrontar un custo dun servizo para que sexa adecuado, este actualizado e poder garantir que sexa de calidade. Nós tamén apostamos por un modelo público do Servizo de Axuda no Fogar coa creación dun organismo que poida atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas. Está máis que claro que o servizo existente non é o axeitado e débese buscar unha solución o antes posible. Gracias. Ben, anunciar que o noso voto vai ser favorable a esta moción. Evidentemente, reconocemos que a situación da dependencia e da axuda a domicilio pois é mala, vamos a dicirlo así, non é un servicio que sigue sin estar coberto nas necesidades que realmente debería estar, porque a sociedade na que vivimos pois cada vez vamos a ter máis maiores, non? Dende logo que hai que exixirlle tanto a Xunta como o Goberno do Estado que dote e poña máis cartos para a situación da dependencia do país, porque é sumamente imprescindible, e tamén para a construción de máis centros de día, centros residenciais e atención no domicilio das nosas persoas. Con respecto a isto, podo dicir que tamén me parece que o Concello de Arteixo debe de facer un esforzo para acelerar, digamos, a atención que poida ser máis rápida, casi inmediata, das persoas que queren solicitar a axuda a domicilio, porque eu, a nivel personal, estou vendo que eu vivín nestes días, con respecto á miña familia e a veciños que conozco, hai casi unha media de espera de 2 meses para que te atendan para solicitar, para que as traballadoras sociales te poidan botar unha man para solicitar a axuda a domicilio ou a dependencia. E con respecto á axuda a domicilio, pois tamén entendo que é unha carga para o Concello moi grande e que evidentemente dá o servicio que pode dar, pero teríamos que reflexionar se 45 minutos diarios na axuda a domicilio municipal é suficiente, porque eu penso que non, para persoas maiores que ao mellor non se poden mover. 45 minutos non é nada, entre que unha traballadora chega a casa e se pon a traballar e intenta axudar a unha persona maior, xa pasaron os 45 minutos. E de feito, pois, algúns usuarios están decidindo pedir o bono de axuda da Xunta, que por desgracia vai a tardar moito, porque hasta que se lle valora a dependencia a un maior, pois tarda máis dun ano, casi ano e medio, e por tanto moitas persoas económicamente non poden pagar a unha persoa privada. Entonces, pois igual hai que reflexionar como se podería mellorar este servicio ou como se podería facer. Eu nestes últimos meses conocín casos deste tipo, que me decían que teño que pagar unha persoa privada,
que solicitan o bono cuidados, pero que, claro, mentres non haxa valoración de dependencia, etc., pois que non se lle vai a dotar da medida económica, que tamén é insuficiente, porque 400 euros ao mes non é nada, 5.000 euros ao ano non é moita axuda para unha familia para cuidar os seus maiores, se encima ten que contratar ou unha persona externa que lle bote unha man. En fin, que é un servicio que é imprescindible, é moi necesario e que todas as administracións, todas, dende o Estado, a Xunta, os concellos, deben de facer o esforzo máis grande que poidan facer e deben aportar o que teñan que aportar para que o servicio mellore. Nada máis. Ben, en relación á moción que presenta o BNG sobre o SAF, quería comentarvos en este caso si podedes ter en conta, Raúl, as enmendas que van dirixidas ao que é o goberno de España, si podemos ampliálas, que sería que cumpra co establecido na Lei de Dependencia e asumir o financiamento do 50% do custo dos servizos e prestacións, garantindo un reparto equitativo dos recursos entre o Goberno de España e tamén as comunidades autónomas, abonar de maneira inmediata a débeda acumulada con Galicia, que supera os 2.500 millóns de euros, permitindo, pois así, fortalecer o sistema de atención á dependencia na nosa comunidade. 3 sería incrementar os fondos destinados ás comunidades autónomas para atención á dependencia, asegurando que todas as persoas con dereito a prestacións pois poidan acceder a elas sen demoras injustificadas. E o punto 4, que sería establecer un plan de financiamento estable e plurianual que permita ás comunidades autónomas pois planificar e mellorar os servizos da dependencia con previsibilidade e tamén con seguridade orzamentaria. Si tendes en conta isto, que vai en relación por ampliála, porque realmente para que a resposta tamén da comunidade autónoma é que ten que estar dotada económicamente e é responsabilidade do Estado. Si ampliamos isto, que aparte é responsabilidade de todos, o noso voto sería favorable á moción. Bueno, hai puntos nos que acabas de referir que son 4, o sea, sería engadir, se non entendín mal, 4 puntos máis aos acordos, no? Nos que igual non estamos de acordo, no? Como citar unha cifra que para nós é maior en canto a débida, que creo que cifraches en 2.500 millóns de euros, no? Para nós é maior, no? Simplemente eu creo que se podían resumir esos 4 puntos en que o Estado cumpra os seus compromisos, no? E con eso queda todo dito o que decís en esos 4 puntos, ¿no? Más que nada para ter un acordo entre o que queremos decir, porque estamos de acordo en que o Estado ten que asumir a súa parte, que é o 50% dos gastos, ¿no? Pero en esa argumentación que está, iba a decir resumido, pero todo o contrario, ten 4 puntos, ¿no? Hai cosas coas que non estamos de acordo. Entonces, para, digamos, chegar un punto medio e acertalos, eu creo que con decir simplemente que o Estado cumpra os seus compromisos en cuanto á lei de dependencia chega, ¿no? Para non meternos en vericuetos de débeda, concretala, etc., ¿no? Sí, tanto detalle, 4 puntos. Da nosa banda, os 4 puntos, porque son, como dicía, que era cumprir co establecido, que é o 50%, por outra parte, aboar os 2.500 millóns, que creo que hai que recordalo e hai que mencionalo, e se vostedes dicen que a maiores ainda o superan, o terceiro, que é incrementar os fondos destinados ás comunidades autónomas, e establecer un plan de financiamento estable e plurianual. Serían estos 4 puntos, nos poderíamos votar a favor. Eu creo que se poden resumir en uno. Cumplir a lei de independencia e abonar a débeda histórica pertinente, ¿no? Sin cifrar unha cifra na que non estamos de acordo, eso digo que nos parece que son máis, ¿no? E cara ao futuro
garantir o financiamento destes servicios pola súa banda, non? Creo que se resume en un, porque senón parece como que queda desvirtuado con 4 puntos máis engadidos. Sí, José María. Entonces, esos 4 puntos que proponemos de enmienda los resumimos en uno. Es decir, Sí. ¿cómo? Cumplir a lei de financiamiento, abonando tamén a débeda histórica. No, cumplir a lei de financiamento, como dice o primeiro, coma, abonar a débeda histórica, sin decir canto exactamente, porque eu creo que son máis. 2.500. E garantir o funcionamento do sistema en un futuro adoptando as medidas necesarias para ese respecto. Incrementar os fondos, parece vos... Sí, adoptar as medidas pertinentes para garantir nun futuro o sostenimento do servicio, ¿no? Un plan financiero estable, exacto. Sí, con cual dice, eso dice as 4 cousas e non desvirtúa a moción no sentido de poñer 4 puntos máis e puntos máis. Recollo mesmo, sí, e plurianual. Sería unha emenda. Exacto, exacto. Sí, así estamos de acordo. Bueno, para comentar un pouco máis con respecto á moción, todos sabemos que desta infrafinanciamento estrutural do SAP, pero a maiores se suma un problema bastante relevante, que a xestión dos pagamentos. A xestión dos pagamentos por parte da Xunta afecta a concellos como Arteixo, nos que teñen este servicio concesionado, no? Porque mentras que os concellos están obligados a facer fronte mensualmente a estes gastos, as facturas do SAP, as generais, todas que ten o SAP, a Xunta líquida con carácter trimestral cando no mellor dos casos, ¿no? Porque hai veces que se retrasan varios meses máis e iso crea unha tensión de tesorería que afecta o período medio de pago aos proveedores, que xa sabemos que ten consecuencias bastante funestas, tanto administrativas como económicas, para os concellos non cumprir con esos plazos. E todo isto afecta a calidade do servicio e as condicións laborais dun sector que está altamente feminizado, con precariedade salarial, un convenio caducado, creo que xa vai para máis de 10 anos, e falta de medidas de prevención de riscos laborais, que todos sabemos os riscos que están correndo as nosas traballadoras, o poño femenino deste servicio. Ademais, vai ser saturado por unha xestión que cada vez é máis complexa, porque a orde 2 de xunio de 2023 a Xunta fixou o modo máximo de financiamento do SAF en 12 euros hora. Ridículo. Asumindo o compromiso de revisar. Acordemos que esos 12 euros hora non son da Xunta, son a Xunta máis o Estado, ¿no? Porque o Estado non paga directamente aos concellos, sino que paga a Xunta, que logo ten que revertir aos concellos. Que outra reclamación sería que eso que o Estado dá aos concellos se adique íntegramente a isto, ¿no? Entón, tamén a outras cousas, ¿no? Bueno, en esa orden se adquiría tamén o compromiso de adaptar a realidade ao financiamento, sin que tal revisión se levara nunca a cabo. En concreto, a FEGAN elaborou en 2025 un informe que refleta a crítica situación dos concellos que asumen máis del 50% deste servicio, en que en 2024 xa estaba por media en 22 euros hora e en 2025 en 24 e veremos a ver este 2026 hasta que sube. Nun primeiro intento a Consellería facía unha oferta de 16 euros hora no 2028, non? Que foi obviamente recitada pola FEGAN e que logo despois ve unha segunda oferta que é a que estamos agora con ela, 16 euros no 2026, 17 no 2027 e 18 no 2028, aceptado polo PP e o PSOE na FEGAN, pero recitada polo BNG na FEGAN, na propia FEGAN, con considerar totalmente insuficiente a nin siquiera chegarse ao máis mínimo a cubrir o custe real do servicio e continuar afogando os concellos galegos. E isto é importante. A defensa dos intereses municipais, tanto económicos como competenciais, exixe que as organizacións políticas,
tres que estamos aquí, todos, bueno, 4 que estamos aquí e as demais manteñan con determinación un posicionamento consecuentes e ambiciosos e exerzan tamén de instrumento para cambiar o modelo asistencial das persoas máis vulnerables, universalizando os cuidados e proporcionando a todas e a todas as persoas un servicio digno e de calidade. Gracias. Bueno, eu brevemente decir que nós non temos problema con esta emenda añadida. Creemos que o Estado ten que asumir a súa parte, a Xunta ten que cumprir o seu, evidentemente, e o propio Concello buscar a solución para que este servicio tan importante funcione. O que sí quería matizar é que decir tamén que como son vostedes conscientes directos de como funciona o servicio de axuda no fogar e os problemas que lle ocasiona aos nosos maiores do noso Concello, en vez de añadir enmendas, deberían ser vostedes que teñen a maioría absoluta, que fixeran esta moción, enviarlle directamente tanto a Xunta como ao Estado para resolver dunha vez por todas algo que afecta de maneira tan grave o noso Concello. Nada máis, gracias. Sí, vamos a ver, a nós non nos parece en absoluto mala a solicitude, hai que ter en conta que a débeda histórica que ten a dependencia ben derivada dos anos de goberno de Mariano Rajoy, eso é así, só hai que ver os datos de que financiaba e canto financiaba, o que financiaba Mariano Rajoy, o que financia ahora o Ministerio de Bustunduí. Polo tanto, eu creo que nós non temos absolutamente nada, pero sí tamén hai que mirar as cifras do que gasta Galicia en dependencia, non só no SAF, sino en dependencia, porque ao final son fondos que do Estado se transfiren ás autonomías para a dependencia en xeral. E Galicia sigue sendo un das comunidades autónomas que está a cola en todos os índices de inversión per cápita e tamén inversión en porcentaxe de todas as comunidades autónomas do Estado. Esos tamén son datos que dan os propios gerentes das entidades que se dedican a este tipo de cuestións. E logo, o que máis me preocupa de todo isto é que, tendo en conta que nós estamos de acordo en que, e ademais agradecemos que haxa este pacto na FEGAN, no cual se vai aumentando o precio que se dá dende a Xunta de Galicia e que, evidentemente, mellora, tamén temos que ter en conta que a lei sí que o que di claro é que o 100% o ten que financiar a Xunta de Galicia. Eso é unha realidade. Son a competencia da Xunta de Galicia que logo terá que pelear co Estado o que lle teña que dar. Pero, independentemente de todo isto, o máis preocupante para min o que pasa neste Concello, que é o que ao final vimos a debatir, estamos falando do Concello de Arteixo, aquí evidentemente nos genera unha distorsión que non se aporte dende outras administracións os cartos pertinentes, pero aquí chegan os cartos. Noutros concellos seguramente o debate está en que non chegan os cartos, pero aquí chegan os cartos. Nos costará máis ou menos, pero aquí hai cartos para financiar o servicio de axuda a domicilio e o problema non está nese ámbito, está na xestión. Na xestión que fan as empresas que actualmente, e dende fai moitos anos, fan unha xestión nefasta e que pagan todos os usuarios de Arteixo. Eso que nós, aquí a nivel local, temos que pelexar e, polo tanto, eu creo que se trouxeron en moitas ocasións solucións que eu creo que son oportunas con relación á xestión directa deste servicio por parte do Concello ou por parte, moito mellor, da empresa pública e, por tanto, de aí podría chegar, unha solución para os cidadáns de Arteixo independentemente do que poda suceder ca financiación que aporta a Xunta de Galicia que é a que ten a competencia sobre o tema. Sí, bueno, en este caso remitime na primeira intervención un pouco a esas enmendas, pero se entramos en debate, en este caso, realmente cando a Comunidade Autónoma de Galicia chega a un acordo e se van dando pasos e se están incrementando os custos, sempre é unha crítica. É dicir, en vez de votar a favor o BNG, a vota en contra. É que temos que ser un poquinho serios, porque polo menos está avanzando. Estamos falando de que este ano de 12 euros está pasando a 16 euros, para o ano 2027 17 euros e para o 28 18. Non é suficiente, pero vamos dando pasos. Por o menos estamos a recibir económicamente máis cartos, non? Porque en este caso, nos por o gasto do Concello de Arteixo, por darlle números, tivemos un gasto total de 2.006.774,35 euros. E deso, a Xunta de Galicia nos ingresa 991.730,33 euros. E logo a maiores temos que recordar que hai un copago tamén dos usuarios. Polo tanto, en estes momentos o Concello de Arteixo estamos a financiar un 39,75% do servizo.
Vale? E logo, independentemente da xestión que poidamos ter dentro do Concello, buscar outras vías de financiación de outras posibles administracións. Vale? Esos son datos. E logo, cando Martín fala, en este caso, da responsabilidade da comunidade autónoma ou da xestión, en este caso, dos municipios do servizo, temos que dicir que o 69% dos concellos gobernados polo Partido Socialista teñen xestión completamente privada, o mesmo que o 66% dos concellos gobernados por o BNG, algo que baixa o 58% nos concellos gobernados por o PP. É dicir, que en este caso, os concellos que maior servizo de previtación ten no servizo de axuda no fogar é o Partido Socialista e o BNG. Por tanto, que sabedes que a mí me gusta moito a palabra da demagoxia, vamos a ser realistas e deixémonos de aquí que falar podemos falar, pero a hora de xestionar os datos son outros. Polo tanto, en canto á inversión, dicirse tamén que Galicia adica neste 2026 840 millóns de euros. Concretamente, 148 millóns están destinados ao servizo de axuda no fogar. E tamén me reitero que a cantía que decía Raúl antes, si era maior, e remato, que sí que supera, xa con este ano 2026, serían 2.900 millóns de euros que debe o Estado á comunidade autónoma, que sí que repercutiría tamén no Concello de Arteixo. E remato co tempo. Non encanta a xestión, só quería dicir tamén que a intervención de Ana anteriormente nos retrasos, que sí que afecta directamente aos nosos veciños de Arteixo, en canto ao servizo de axuda no fogar, todas as semanas temos un día a semana que son os mércores que aquel persoa dependente ou familiar se pode acercar ao Departamento de Servicios Sociais e se atende sin cita por esas premuras, por esas urxencias e demais. Non teñen que estar esperando 2 meses, como comentaba Ana do Partido Socialista. Gracias. Perdona, Inés, é algo que acabo de vivir, polo tanto non me vas a explicar como funciona, e que está vivindo a miña familia. 2 meses mínimo de espera para que te den cita para solicitar, e 2 meses tardou a traballadora social en vir valorar a miña nai. 2 meses. Sí, bueno, a ver se me dá tempo do que quero decir. Primeiro, agradecer o voto positivo de todos os grupos desta corporación. Segundo, con respecto a avanzar, é que non é que avanzar, o sea, hai que cumprir os compromisos. O compromiso é que o Concello non ten que poñer un peso con respecto a este servicio. Corresponde, entonces, isto que propón a Xunta, este convenio, é claramente, por favor, é claramente insuficiente, non? E non se achega, ni siquiera se achega a cubrir os costes reales do servicio, non? Por iso insisto en que todas as organizacións políticas temos o compromiso de poñer isto encima da mesa e reclamarlo, non? Aquí non se trata de avanzar, aquí se trata de que cumpran os compromisos e xa, non con unhas ofertas que evidentemente non chegan para cubrir esos costes, non? Logo, pois, efectivamente, sí que teria que haber unha mesa de negociación Xunta-Estado para afrontar estas, digamos, entre os dous, ese servizo que teñen que asumir e ver como asumen e en que condicións, non? E, bueno, pois, tamén ese último punto no que estamos a acordo de poñerlo, non? En este sentido. Incluso se podía poñer de que establezcan unha mesa de negociación. Pero, bueno, por non complicalo, non? E logo, con respecto á xestión, efectivamente, aquí se podía falar de xestión do SAP, pero non se trata desta moción. En esta moción estamos tratando de outra cousa que teña un financiamento aceitado para que o servicio se poda prestar en condicións consecuentes con elo, non? Entonces, non é motivo de atención. Sí se podría falar moito da xestión, pero non se trata de hora. Sabido é que nos optamos por outro servicio como é por outra forma de prestar o servicio como é a municipalización. E logo reclamar efectivamente que Galicia está en unhas condicións por as súas condicións de dispersión e avellentamento da poboación na que este servicio aínda está en condicións peores que no resto do Estado, non? E se agora que vayamos reclamando os nosos servicios e que a Galicia se teña en conta tanto no reparto dos fondos do Estado que se teña en conta a dispersión e o avellentamento da nosa poboación. Gracias. Inés, mi turno de cierre, ¿quieres que te lo ceda? ¿O cierro? No, como quieras tú. ¿Sí? Cedo entonces el cierre a Inés. Ah, que cierro. Bueno, pues el
Concello de Arteixo, que está con los estudios económicos, va a elaborar el nuevo pliego para sacar los nuevos contratos del servicio de asistencia a domicilio. Probablemente este nuevo pliego pueda estar rondando el precio ahora 25-26 euros, y la preocupación que puede tener el Concello de Arteixo es que dentro, después de la adjudicación, pues que sigamos manteniendo los mismos problemas. Es decir, no es una cuestión económica. Por supuesto, nosotros entendemos que es, vamos a decir, una competencia que no es del Concello de Arteixo. Nosotros lo llevamos mucho tiempo reclamando, no es una competencia del Concello de Arteixo. El coste que están asumiendo los vecinos de Arteixo es un coste muy elevado. Viene donde viene, no voy a entrar en el debate del Gobierno de Xunta de Galicia, pero sí que nuestra preocupación, en el sentido de que probablemente seamos uno de los concellos de Galicia que más alto va a sacar el precio, y que nuestra preocupación por la adjudicación y que esto no revierta en el funcionamiento del servicio. Creo que el modelo actual del servicio de asistencia a domicilio no es el más indicado, no es el más adecuado. Yo creo que deberían reformularlo de algún otro tipo de manera. Sí que es totalmente demagógico, porque sí que es verdad que el bloque apueste por el servicio público cuando en sus concellos lo tiene totalmente externalizado. Sí que tienen algo puntual de público. Es un servicio de servicio de ayuda a domicilio donde principalmente lo más importante son las trabajadoras, en este caso, que acuden a los domicilios, y donde hay un grandísimo problema de bajas laborales, que en una gestión pública haría totalmente inviable poder cubrir esos servicios que, lo vuelvo a decir, ustedes que lo dicen aquí, en donde gobierna no lo hacen. La demagogia, yo creo que, lo vuelvo a insistir, es totalmente inviable, imposible hacer un servicio público de asistencia a domicilio, porque nadie es capaz de garantizar lo que es la atención con el personal y la situación de bajas. Sin más, procedemos a lo que es la votación. ¿Votos a favor? Con la enmienda, aceptada la enmienda, ¿no? O seguinte punto da orde do día, o punto 9º, moción do Partido Socialista Obreiro Español relativa á realización dunha avaliación integral do estado das estradas do noso municipio e posterior posta en marcha do plan de choque de reparacións. Sí, a moción di así. Nas últimas semanas, Arteixo, igual co conxunto do país, sufriu un episodio meteorolóxico excepcionalmente prolongado de choivas intensas que provocou un deterioro significativo no firme das numerosas estradas municipais, así como en vías de titularidade de outras administracións. Esta situación está a afectar a seguridade viaria, a mobilidade da veciñanza e o normal desenvolvemento da actividade económica e social do noso concello. O mantemento das infraestructuras viarias é unha responsabilidade compartida entre as administracións, cada unha no ámbito das súas competencias. Porén, o estado actual das estradas require unha resposta coordinada, áxil e eficaz que permita actuar con urxencia ali onde sexa necesario e garantir que Arteixo conte con as vías seguras e en bo estado. É imprescindible que o Concello de Arteixo realice unha avaliación técnica rigurosa da situación das estradas municipais, identificando danos, prioridades e necesidades de intervención. Así mesmo, resulta fundamental solicitar a colaboración de outras administracións, Diputación da Coruña, Xunta de Galicia e Goberno de España, para que asuman as actuacións que lle corresponden e, ao mesmo tempo, presten apoio ao Concello naquelas que sexan da súa competencia. Por tanto, nós o que pedimos nesta moción, que é moi simple, é que o Concello de Arteixo realice con carácter urxente unha avaliación técnica integral do estado das estradas de titularidade municipal, identificando danos, riscos e prioridades de actuación. Punto 2, que se elabore un plan de choque de reparación e mantemento das estradas municipais baseado na avaliación anterior, establecendo un calendario de intervencións e garantindo a dotación orzamentaria necesaria. Punto 3, que o Concello de Arteixo solicite formalmente a Diputación da Coruña, Xunta de Galicia e o Goberno de España a realización das reparacións e melloras nas vías que sexan da súa competencia e o apoio técnico e económico necesario para que o Concello poida acometer as actuacións urxentes nas vías municipais afectadas. E punto 4, que se dé conta ao Pleno Municipal do avance dos traballos, tanto da avaliación como da execución do plan de choque e das colaboracións solicitadas. Despois xa pasaremos a... Totalmente de acordo ca moción e cos puntos de acordo que presenta o Grupo Socialista.
É algo que nos vimos reclamando en plenos anteriores e mesmo neste coa aportación dun rogo, xa que as estradas do noso municipio necesitan urxentemente en moitos e diferentes lugares intervencións inmediatas. Somos conscientes das condicións meteorolóxicas e, por suposto, que ante esas situacións comprendemos algunha destas situacións, pero tamén é verdade que hai fochancas que están antes da choiva, que continúan e que continuarán. Tanto o noso Concello como as administracións que lle competen a algunha das estradas do noso municipio teñen os medios suficientes tanto para arranxar como para manter as vías nunhas boas condicións. Vivimos nun dos pobos con maior potencial económico, cunha poboación elevada a cal pagamos uns impostos considerables, así que menos que poder circular por unhas estradas que teñan unhas boas condicións tanto de circulación como de seguridade. O noso voto vai ser a favor. Nada máis. Gracias. Bueno, sí. A situación denunciada por esta moción é claramente palmaria, non? É evidente que o que se pide nos puntos de acordo é o resultado lóxico para afrontar esta situación. O aumento da gravidade do problema ven de un tren de borrascas, efectivamente anónimo, pero o asunto non ven solamente de aquí, sino que ven de moi lonxe. Galicia resulta enormemente prejudicada por unhas estradas, lamentable, aparte dun sistema radial que evidentemente tería sentido cando Franco, pero non agora. O sistema de comunicacións radiais ora xa dilo cambiando. Decía que Galicia resulta enormemente prejudicada por unhas estradas que están antes do tren de borrascas en lamentable estado. Además, temos unhas autovías de pago que son un roubo descarado e un agravio comparativo para todas as galegas e os galegos. Temos unos trens que, mirando os problemas dos rodalíes en Cataluña, nos dan a risa, porque nós non temos esos problemas. Non temos esos problemas porque non temos trens de cercanías. E Galicia é a única comunidade que non ten trens de cercanías. Entón, claro, evidentemente non temos o problema de algo do que carecemos, que xa vai sendo hora de que se amañe dunha vez, que se proporcionen, porque as palabras que dixo o Estado quedaron no aire e non se sabe nada ao respecto de que Galicia vai a ter cercanías nun momento. Bueno, o Concello non ten competencias nas estradas de Diputación, nas estradas da Xunta, nas estradas do propio Estado, pero sí que ten competencia, digamos, invigilando, como decía Esperanza Aguirre, non? E que non olvidemos, non esquezamos que foi o que lle levou a dimitir dos seus cargos, non? Por as súas responsabilidades invigilando. Entón, o Concello ten que exercer esas competencias invigilando daquelas outras estradas que non dependen do Concello, pero que sí que dependen, repito, da Diputación, da Xunta e do Estado. En fin, que xa se está tardando para levar a cabo as medidas que se propón na moción e facelas efectivas. E, polo tanto, votaremos a favor, evidentemente. Gracias. Moi bons días a todos. Arteixo é un concello con un territorio moi extenso, estamos a falar de 96 km cuadrados e a súa vez unha poboación moi dispersa, repartida en 13 parroquias e 169 núcleos de población. Todos eles, cosidos por unha malla de infraestructuras, de camiños e carreteiras de máis de 600 km. Estes datos veñen a poñer de manifesto o esforzo que supón toda esta infraestructura en canto a mantementos e en canto a nivel de planificación e a nivel de recursos económicos. En canto a nivel de planificación, xa levamos uns anos no cal temos un inventario de camiños e de carreteiras municipais. É un inventario vivo, é dicir, todos os anos este inventario se vai renovando e se vai atendendo en función das anomalías, do desgaste da capa de rodadura que van tendo as vías, e evaluado polos técnicos municipais. Esta evaluación faise en canto ao seu estado, relevancia e criticidade, para ir priorizando as actuacións que son necesarias en canto ao mantemento de toda esta infraestructura.
E dentro deses criterios, pois tómanse criterios como se eses viais ou se esas carreteras conectan a unha vía de categoría superior, conectan parroquias ou o número de entidades de población ao que dan acceso, non? Iso, por un lado, a efectos de planificación, non? E a nivel de orzamento, tedes que ter en conta, e de feito podedes comprobar, ou se puido ver nos orzamentos de anos pasados, que estamos a ampliar uns recursos de aproximadamente 1,2 millóns de euros por exercicio en mantenimento de camiños e viais. 1,2 millóns. No que levamos deste mandato, case nos aproximamos, sería a cierre do exercicio 2026 a 5 millóns de euros, que son cantidades moi importantes. Amén do anterior, vemos nestes últimos meses a padecer unhas circunstancias que acababa de comentar agora Raúl, que, claro, hai un período de chuvias moi intenso e que evidentemente nos está xerando moitos desperfectos no firme dos nosos camiños e carreteiras, e non só dos nosos, senón tamén dos que son imputables a outros organismos, como pode ser AXI, como pode ser Diputación ou incluso carreteras do Estado, non? Ante esta situación, estamos a proceder dunha forma planificada, é dicir, evidentemente, en época de choivas, e máis de este tipo de choivas moi intensas, a reparación desas fochancas, deses baches, é moi complexa. Vale, moi complexa, porque a veces vas facer esas reparacións con bidóns en frío e, sen embargo, sí, aplicas ese bacheo, pero realmente a semana, aos poucos días, volvemos a estar nas mesmas circunstancias. Ante esta situación, o que fixemos é xerar un repositorio de incidencias para ter todas elas controladas, e cando as condicións climatolóxicas nos permitan abordar esas cuestións, pois iremos reparando e tal. De feito, esta última semana xa se están facendo traballos de campo. Ese repositorio vai en dous vértices diferenciados. Un deles son os viarios que pertenecen ao propio Concello, os viarios da nosa responsabilidade, que temos ese repositorio, temos esas actuacións e esas incidencias controladas, e iremos resolvéndoas na medida posible, o antes que poidamos e da mellor maneira que poidamos. E outra parte dese repositorio é a relativa a actuacións ou incidencias rexistradas en viarios que non son de competencia municipal, que xa están todas trasladadas e que tamén lle estamos a facer seguimento. Sobre todo, agora que parece que o tempo mellora un pouco e que vamos a facer esa persistencia para que se subsanen esos defectos canto antes, non? Por todo anterior, quero recalcar e poñer en valor o esforzo deste grupo municipal por solventar todas estas incidencias e tamén poñer en valor a planificación e o esforzo en canto ao orzamento para que os viarios, para que toda esta infraestructura de carreteiras este nas mellores condicións posibles. E xa para finalizar, consideramos positiva a moción e, en ese sentido, o noso voto vai a ser favorable. Nada máis. Sí, este debate me retraía eu anteriormente de vir a vivir a Arteixo, pois fui un concelleiro no meu pobo originario, en Miralba, e curiosamente unha das cuestións que sempre estaba encima da mesa, a máis preocupante, era a inversión que había no mantemento dos viais. Estábamos falando dun concello que ten 370 kilómetros cuadrados, o sea, en relación cos 90 de Arteixo é moitísimo máis extenso, ten 27 parroquias, moi evidentemente nunha zona rural moi esparcida. Había problemas no mantemento dos viais públicos, en moitos deles municipais, un orzamento que agora Vilalba debe ter en torno dos 12 ou 13 millóns de orzamento, daquela eu recordo que incluso menos, teremos nos 10 millóns daquela ou 9. Claro, está ben que se diga que Arteixo ten bastantes kilómetros de estradas, pero hai concellos, xa non quero saber que non sei os datos da Fonsagrada, pero imagino que deben de ser espeluznantes, non? E se eles con 13 millóns de euros son capaces de manter as vías que teñen, que son moitísimo máis que as que ten os kilómetros que ten Arteixo, evidentemente nós, encima cun presuposto que ronda os 70 millóns de euros, seguramente que somos capaces de poder ter un maior mantenimiento, un maior controle e, polo tanto, facer unha maior inversión nos propios viais municipais, non? Porque, certamente,
O que nos preocupa sobre todo, o que podemos facer aquí, evidentemente, por eso pedimos unha avaliación completa, porque tamén hai IAIS que ahora mismo está moi mal estado, recordo, non fai moito nun debate nesta casa, ademais cunha vehemencia moi forte por parte do alcalde, como se solicitaba e casi se insultaba o ministro de Transportes polo estado da 6, con razón no sentido no cual estaba daquela autovía de cara de que, bueno, que conecta Arteixo con Madrid, non? Sobre todo nos tramos que máis cerca nos temos no noso concello, na zona de Cambre, por aí que estaba nun estado lamentable, que agora, bueno, está en mellor estado. Evidentemente, se eu fora cidadán que viaxara de Lugo a Ourense e tuvera que utilizar a estrada nacional do estado que vai de Lugo a Ourense, botaría pestes, porque aquilo é como meterse en fochancas en pozos, o sea, aquilo é un perigo absoluto, e ainda recorrín outro día, é realmente lamentable. Pero, bueno, estamos falando de Arteixo. Aquí, ahora mismo, o problema que temos é, sobre todo, en estradas, en algún caso da Diputación, moitas estradas municipais, o estado actual no que está, por exemplo, a estrada que ven, que nós quixemos recoller da Xunta de Galicia, que ven dende Coruña ata Arteixo por Meicende, Pastoriza e Oseiro, está moi mal estado, ten unhas fochancas importantes. O estado no cual está a C552, no seu paso por Vilarrodís e outras zonas, é un estado lamentable. Evidentemente, hai tamén estradas propias municipais, pistas que están en moi mal estado. É certo que isto está pasando a nivel de toda Galicia, por iso tamén o plantexamento desta moción, non? Evidentemente, o tren de borrascas e o que vamos a sufrir a partir de agora probablemente co cambio climático, ainda que algún se quera negalo, pois evidentemente vai ser un tempo que nos invernos probablemente isto xa sexa continuado, non? E nos plantexamos precisamente a moción nun momento no cual xa parece que vai empezar a calmar o tempo, que evidentemente os trens de borrascas, ainda que quede evidentemente algunha que por chegar, vai a empezar a diminuir, e, por tanto, chega o momento de facer a avaliación, que me alegra que o concelleiro fale do repositorio, ven a ser algo parecido, e logo de establecer ese plan de choque, sobre todo para actuar naqueles lugares onde sí que se fai unha verdadeira un verdadeiro problema tanto para a seguridade viaria como para a marcha dos cidadáns. Por lo tanto, agradecer que se aprobe a moción e pedir, sobre todo, premura de cara a facer as obras pertinentes nos lugares nos cuales as estradas ou as pistas están en peor estado, facendo un esforzo inversor que sei que é superior seguramente co plan que tiña o propio Concello, pero está pasando todas as administracións. Imagino que a Xunta de Galicia e o Estado van a ter unha inversión bestial ahora para facer reparacións nas súas estradas, pero é o que nos toca, é o que temos que dar resposta e, por lo tanto, vai nese camiño esta moción. Bueno, eu comparto totalmente as argumentacións dos meus compañeiros da oposición. O mal estado no que se atopan as carreteras e os viales é un problema evidente que existe no noso concello. É verdade que o noso pobo é moi extenso, pero tamén é verdade que non xustifica as condicións nas que se atopan algunhas estradas. O que nós pensamos é que hai que levar a cabo un mantemento continuo, non deixar que se destruyan as cousas para arranxalas. Dicir, para rematar, que nos alegramos saber que vai ser aprobada esta moción. Tamén dicir que cae no mellor momento, porque agora nuns meses sí que se vai empezar a poñer asfalto hasta onde non sexa necesario, porque as eleccións están á porta e é unha boa opción para facernos ver a todos que se fai moito. Nada máis, gracias. Sí, bueno, congratulámonos como Noelia de que se aprobe esta moción. É unha moción que ten dúas partes diferenciadas. Unha é na reclamación a Xunta, a Diputación e Estado das súas competencias e o que lle corresponde, e outra con respecto ao Concello, que sí, son 600 kilómetros de estradas, 96 kilómetros cuadrados de extensión, e que isto require un enorme esforzo de planificación e mantemento. Pero, bueno, vai co cargo. Quen goberna o ten que facer. Evidentemente, haberá que aumentar
orzamento, ahora que xa podemos, porque, bueno, ninguén dixo que isto iba a ser fácil, non se podía amañar porque seguía chovendo, ou se xa non chove, e decía que para aumentar o orzamento, claro, aquí igual non temos demasiados problemas de cartos, por outros lados sí, hai que esos cartos teñen que vir desas competencias impropias, antes falábamos do SAF, e o que se gastaba no SAF, en Arteixo e en todos os concellos de Galicia, estes cartos teñen que ir dedicados ás que son verdadeiramente competencias dun concello, e entre elas sería manter unhas estradas municipais en perfecto estado, porque non só son as incomodidades, sino que esta en materia de seguridade, ¿no? Esas fochancas, bueno, o estado é lamentable, entonces hai que actuar sobre elas, ninguén dice, decía, como decía antes, que fora fácil, pero hai que facelo, hai que facer ese esforzo en investimento e amañalo, porque a xente o precisa. Gracias. Bueno, eu remítome ás palabras que citei antes, evidentemente, pois toca asumir a nosa responsabilidade e proceder a reparar todos os desperfectos que haxe, as incidencias rexistradas, non? Do que citaba Martín, pois eu insisto, hai planificación, hai planificación antes para o correcto mantenimento de todas estas estradas, e evidentemente, ante esta circunstancia eventual que venimos padecendo estes últimos meses, pois evidentemente temos ese repositorio, temos estas incidencias controladas, e a partir de aí pois actuaremos tan pronto como nos sexa posible, e xa o estamos facendo. Motivo tamén, facía alusión Martín, tamén a carretera, a estrada de Meicende, entendo que é a parte sobre todo que está máis próxima á rotonda do que das Antorchas, non? Entonces que sí, que apreciamos un mal estado, que non poidemos actuar nestes últimos tempos, pero que xa temos unha memoria e en breve vamos xa a facer, a proceder a contratar esa actuación para facer esa reparación na estrada nese punto, non? Digamos, é un síntoma máis de que esta situación está controlada, que temos tal e que hai planificación, non? Respecto ao relativo da 6 ou outro tipo de viarios, o sea, insisto, estamos trasladando todas as incidencias aos organismos que teñen esa competencia, estámoslas perseguindo, vale? Máis cousiñas, o que aportaba Noelia do mantemento, insisto, somos conscientes, temos planificación e estamos abordando todas as incidencias que nos están a chegar. E non comparto que teñamos un programa de asfaltos basado nas eleccións, evidentemente non podo compartir eso. E insisto no que apelo que decía antes, temos un orden de prioridade e de criticidade e vamos abordando esas actuacións na medida que os técnicos as definen e consideran precisas. En canto ao que comentou Raúl, para min hai unha palabra importante que é a seguridade, sempre apelo moitas tal, entonces en ese sentido pois comparto con el que debemos ser digamos o máis céleres posible en reparar esas fochancas e sobre todo dotar de seguridade as vías. En eso estamos. Gracias. Sí, iniciar, novamente agradecendo o voto afirmativo, pero eu espero que non sexa simplemente as mocións teñen un contido e uns acordos e que espero que se cumplan. Me refiro, eu entendo que se van a reparar as vías que están en mal estado. Eu entendo tamén que isto non é algo derivado dunha programación anual que ten que ter o Concello con relación aos asfaltados que ten que facer habitualmente ou as reparacións que ten que facer habitualmente. Isto é derivado dunha situación excepcional, dunha situación meteorolóxica que fixo que se destrozaran seguramente dunha forma moito máis elevada moitos viais. Por eso se pide que se faga unha avaliación que hai que tela feita sobre todos os viais que hai no Concello de Arteixo con relación tanto aos municipais como o resto das administracións e despois presentar ese plan de choque e facer un seguimento. Eso que se pide aquí na moción, por tanto espero que non quede en papel mollado e que despois non exista esta cuestión. Eu creo que volvo a repetir, hai algunhas estradas que necesitan unha actuación urxente, según evidentemente, tamén é certo que non se vai facer un día para outro, pero que necesita unha actuación urgente, volvo a repetir, hai a C552 na zona toda de conexión coa Coruña é un auténtico desastre,
esta de que estamos falando, a 415, pois ten moitos problemas, sobre todo no entorno máis cercano a Meicende, e queremos que, evidentemente, iso ten que entrar, pois, seguramente en algo, pois, nun plan, pois, diferente ao que xa habería planificado no seu día, non? Eu creo que hai que facer ese esforzo, evidentemente será pois máis costoso do habitual, como a todas as administracións, pero creo que o problema sobre todo está nesas líneas. Eu creo que a 6 no que, evidentemente, noutros ámbitos, noutros máis lonxanos seguramente sí, neste ámbito que estuvo tan mal na outra temporada non está tan mal. Tamén é certo que levou a reparación non fai moito, e os parches e as partes que se cambiaron, pero hai zonas, xa digo, que do Concello nas cuales, incluso algunha Diputación, onde baixando aos ovos tamén ten unhas fochancas importantes, non moitas, pero hai 4 ou 5 bastante importantes que hai que reparar. Eu creo que hai que facer ese análise, evidentemente o Concello ten un departamento para poder realizarlos. Nada máis e gracias. Por decir que el contenido de la moción es totalmente correcto, es apropiado, adecuado. Además, coincide con la moción que creo que le presenta el PP en Coruña, la moción que le presenta el PP en Carballo y la moción que le presenta el PP en Culleredo. Es decir, son mociones exactamente similares en todas las situaciones, ¿no? Que, lo volvemos a decir, es totalmente correcta y en este sentido acertada. Sí que es verdad que una cuestión de la moción. Nosotros no debemos supervisar las carreteras de titularidad que no son competencia municipal. No debemos. Sí que estar pendientes, avisar, pero si al final nos hacemos nosotros cargo de todo, yo creo que eso sería un problema dentro de lo que es la gestión municipal. La 6, por supuesto, se tendrá que encargar el Estado. Las carreteras de la Diputación, pues teniendo 14 carreteras en la Diputación, pues tendrán que ellos también hacer una revisión específica de todo cómo está la situación. Y creemos que además la Diputación tiene vigilantes de las estradas que lo pueden hacer. Por supuesto, la 552 de la Xunta de Galicia, por supuesto que tienen que estar perfectamente pendientes en este caso de la situación que hay y actuar, pero no todo puede ser siempre una carga para el Concello, que nos encarguemos de todo, que hagamos informes, que hagamos seguimientos. Cada administración tiene que ser responsable de su propia estrada, su propia carretera. Y yo creo que en ese sentido, bueno, pues dentro de lo que es la planificación, ¿qué es lo que va a pasar también? Y dentro del trabajo y la planificación, a ver, que en el 2026 alguien diga que asfalto para las elecciones, yo creo que no está o no conoce bien el funcionamiento de Arteiz o no conoce bien a los vecinos, porque nadie ahora te vota por asfalto. Esos son de los años, de hace muchos años. Ahora la gente demanda otro tipo de servicios y entiende perfectamente que lo que es el asfalto ya tiene que ser una cosa obligatoria por parte del Concello. Bueno, hay gente que vuelve, hará 20 años para atrás, nosotros intentamos volver para adelante. Pero sí que explicar específicamente el tema de, por ejemplo, la renovación de la C515, ¿no? La 415, perdón, la carretera que va de Sabón a Meicende, o a la inversa. Claro, ahí se va a hacer una actuación, también urgente, porque es totalmente necesaria en la situación que hay ahora actualmente, pero no la vamos a poder arreglar toda de golpe. ¿Por qué no la arreglamos de golpe? Porque vamos a ejecutar el proyecto de la renovación de la iluminación de todo lo que es la 415, desde la rotonda de las Antorchas a la rotonda de Sabón. Y hay cruces en los pasos de cebra que nos imposibilitarían, tendríamos que tapar para volver a levantar. Entonces, vamos a hacer una situación de coordinación, una actuación importante ahora, inmediata, urgente, pero seguramente en cuanto acabemos lo que es el proyecto de renovación del alumbrado público en la 415, haremos un asfalto completo de toda la carretera. No completo, que hay 2 puntos que ya están bien tratados, pero sí que va a haber una renovación completa. Pero tenemos que esperar, porque es que si no vamos a asfaltar y después volver a levantar. Sin más, procedemos a lo que es la votación de la moción. ¿Votos a favor?
Punto 10º, moción da concelleira non adscrita relativa á creación de axudas compensatorias a clubs deportivos sen uso de instalacións municipais. O deporte de base e o deporte federado constitúen un piar fundamental da vida social do noso municipio, non só pola promoción de hábitos saudables, senón tamén polo seu papel formativo, educativo e de cohesión social, especialmente entre a infancia e a mocidade. Os clubs deportivos locais realizan unha función de interese público evidente, representando o Concello en competicións oficiais, fomentando valores como o esforzo, compañerismo e a disciplina e contribuindo activamente á dinamización social e comunitaria. Na actualidade, no noso Concello conviven clubs deportivos que desenvolven a súa actividade en instalacións de titularidade municipal, cuxo mantemento, conservación, reparación e mellora son asumidos polo propio Concello, con outros clubs que, pese a realizar a mesma función social e deportiva, non fan uso de instalacións municipais ao dispoñer de infraestructuras deportivas de titularidade privada ou propia. Esta circunstancia xera unha desigualdade económica obxectiva, xa que estes últimos clubs deben asumir integramente os custos derivados do mantemento ordinario das instalacións, das reparacións imprevistas, das mellores necesarias, así como das adaptacións exixidas pola normativa vixente en materia de seguridade, accesibilidade ou eficiencia enerxética. Resulta evidente que o apoio municipal ao deporte non debe depender exclusivamente de se as actividades se desenvolven en instalacións públicas ou privadas, senón da función social que os clubs desempeñan e do esforzo económico real que deben asumir para garantir a continuidade da súa actividade. Por todo isto, considérase necesario establecer mecanismos de apoio específicos que permitan corrixir esta desigualdade, garantindo un trato xusto, equilibrado e equitativo entre todos os clubs deportivos do municipio. Por todo o anteriormente exposto e argumentado, solicito: primeiro, crear unha liña específica de axudas económicas compensatorias dirixidas a clubs deportivos do municipio que non utilicen instalacións deportivas de titularidade municipal. Segundo, establecer que estas axudas teñan como finalidade compensar total ou parcialmente os custos derivados de mantemento, reparacións, melloras, modernización ou adaptación normativa das instalacións deportivas. Terceiro, regular estas axudas mediante bases públicas e obxectivas que teñan en conta criterios como número de licenzas, categorías deportivas, uso da instalación, impacto social ou custos acreditados. Cuarto, garantir a transparencia, control e fiscalización municipal mediante a xustificación documental dos gastos. E quinto, instar ao Goberno municipal a consignar unha partida específica nos próximos orzamentos ou habilitar os mecanismos necesarios para a súa aplicación. Gracias. Sí. Ben, aínda que, bueno, esta moción pode darse ao debate, nos vamos a votar afirmativamente. Entendemos a necesidade da que fala Noelia nesta moción, entendemos o que hai de fondo nestes acordos, entendemos tamén que se pretende unha liña de subvencións de concurrencia para o ano 26, entendo, e entendemos tamén que o goberno local debe compensar efectivamente os desfases que existen. E por que digo isto? Por que o goberno local debe compensar? Porque evidentemente, xa levamos prácticamente 5 anos desde a COVID que non se aumentan as partidas para as liñas de subvencións de concurrencia. Non me refiro só ao deporte, Por tanto, nós estamos preparando e anunciamos xa aquí, nos dá pé esta moción para falar e anunciar de que para o mes de marzo traeremos unha moción sobre o tema das subvencións, non a nivel deportivo, sino en todos os ámbitos que afecta ao noso municipio. Aínda así, entendemos que as liñas de subvención son escasas. O goberno entendeu moi ben
na COVID o goberno local e todos os gobernos, o provincial, o autonómico, entendeu moi ben que despois da COVID as obras tiveron un plus para subir as súas licitacións, non? Pois a xente que traballa sin ánimo de lucro dentro das asociacións, pois a verdade é que tamén se lles debe compensar ese traballo aumentando a liña de subvencións que non se fixo por este goberno local nestes últimos, vamos a poñer, 5 anos que son despois da COVID, non? Nada máis. Sí. Ben, partindo a base do que dice Xus, é certo que compre actualizar as cuantías que se invirten dentro desas liñas de subvencións que temos aos clubes deportivos e tamén a deportistas individuais. Volvo a repetir que non sei como foi este ano, pero o ano anterior quedara xente sin recibir dita beca. Con relación a esta moción, é certo que hai unha anomalía no sentido de que non todos os clubes na súa situación poden acudir á liña de subvención tal como está plantexada actualmente, e logo temos que acudir a unha fórmula de axuda e compensación a determinados clubes do noso entorno que tamén merecen esa axuda, como pode ser, neste caso, o Clube de Larín e tamén o Meicende, que se lle dá unha subvención nominal directa para poder axudarlles a unha función que fan, unha labor que fan que eu creo que é oportuna e, por tanto, que merecen ser axudados. Que isto é unha situación anómala porque as liñas de subvencións deberían de ser todas por vía dunhas bases con igualdade de condicións e competitivas para todo o mundo. Creemos que sí, de feito así o establece a lei de subvencións e fala desa fórmula anómala para este tipo de subvencións nominais. Se hai forma de adaptar, e nos o dixemos en varias ocasións, non cos criterios que ten a actual liña de subvencións para poder acceder a ela, sino que se pode crear algunha outra liña de subvencións na cual se poda primar outro tipo de cuestións para poder compensalo por unha vía de concurrencia competitiva, nos parecería oportuno, non? Eu creo que non sería nada desdeñable. Eu creo que aí pode estar o debate, non sei no resto, porque claro, os clubes, non sei se todos, pero os clubes que non teñen ou que teñen instalacións propias no Concello están sendo axudados. Me refiro, o Larín ten unha subvención nominal dunha cantidade importante, tamén no seu día se fixeron obras de acondicionamento de algunha das súas infraestructuras xa con este goberno, porque o vivimos aquí, e polo tanto eu non sei por que ven derivado estas cuestións, non? Porque se entrar na liña de subvencións competitivas igual podría recibir igual menos cartos dos que recibe actualmente. Algo parecido que lle pasa a Meicende, que ten unha problemática diferente pola súa situación xeográfica, na cual implica que moitos dos rapaces que van ás escolas deportivas, moi exitosas, por certo, con moitos rapaces, máis de 400 rapaces practicando deporte ali, pero moitos deles non son do Concello de Arteixo, por tanto, pode ser que non cheguen ao porcentaxe mínimo para poder concurrir nas de competencia competitiva que temos, pero, bueno, volvo a repetir, se pode buscar, igual, outro tipo de cuestións bonificadas da maneira oportuna para que sigan recibindo esta cantidade sin ser por vía dunha subvención nominal. Nesa línea nos estamos de acordo, me refiro por outro tipo de criterios que se podan poñer encima da mesa, que se podan indagar para poder axudar a clubes históricos que funcionan ben, no caso do Meicende históricamente, no caso do Larín que está facendo un esforzo importante por ampliar a súa oferta, e queremos que además temos aí unhas instalacións que podrían ser moi aproveitables para o uso deportivo e para o fútbol, porque teñen unhas condicións asitadas, pero certamente tamén sabemos todos que son propiedades dunha comunidade de montes, que eso é a realidade tamén que ten Larín, e, polo tanto, non sabemos se é fácil que a propia comunidade de montes ceder a eses campos ao Concello, e se queren tamén facelo, que igual non queren facelo, está en un ente privado, e, polo tanto, deciden eles o que queren facer cas súas instalacións. Pero, bueno, volvo a repetir que eu creo que hai que ir mellorando todo o que sexa con relación a que os cartos vayan dunha forma competitiva e que sexa por vía de unha liña de subvencións non directas, e, por tanto, se buscamos fórmulas, nos parecería axeitado,
volvo a repetir, non sei cantas entidades deportivas se quedarían ahora mismo fora das que hai actualmente, quitando esas excepcións as que estou dicindo actualmente que teñen instalacións propias, que creo que ahora mismo non me sale máis, seguro que hai alguna pequeniña, non vou a decir o contrario, pero que sería o Larín, no cual, volvo a repetir que xa ten un apoio que podría ser maior ou menor, iso xa non entro, iso dependerá tamén de falar ca directiva propia, de se están ben tratados ou non. Bueno, sobre o punto número 1 de crear unha liña específica de axudas económicas compensatorias, non? Segundo os datos sobrantes no Servicio Municipal de Deportes, non constan entidades deportivas que non utilicen instalacións deportivas de titularidade municipal. Non hai, todas as utilizan. E máis, o Club Deportivo Larín utiliza os campos de fútbol públicos, solicita Ponte dos Rozos, Freán e a veces tamén solicita Meicende, e se lle deixa. E máis, o están utilizando en distintos horarios. Pero bueno, que dispoñen de instalacións deportivas propias, non? Precisamente, estes clubs dispoñen de subvencións nominativas para poder compensar parte dos custes os campos de fútbol da súa titularidade. Tanto o Club Deportivo de Larín como o Club de Suevos existe, bueno, son beneficiarios de subvencións nominativas por importes superiores de 10.000 euros anuais, non? Considerando máis axeitado o procedimento de concesión directo. Sempre se buscou subvencións nominativas en concurrencia competitiva, neste caso hai que facela especificamente nominal, non? O amparo do Reglamento de Subvencións. No caso hipotético de ditas integridades, aquí o problema é que se aprobamos esta moción, o Larín probablemente recibiría o 50% menos. En vez de recibir 10.000 euros o ano, pois con unha inversión do Concello nos últimos anos de 275.000 euros, pois recibiría a mitade. Eu creo que é un error na presentación desta moción, pero bueno. O Club Deportivo Larín adestra con regularidade nos horarios concedidos a principios de tempada en virtude da petición realizada pola propia entidade no campo municipal de Freán, martes e venres, e dos mesmos xeito que o Servicio Municipal facilita horarios en outras instalacións deportivas. Por exemplo, este ano o Larín xogou 15 partidos da Liga nos campos de fútbol municipais. A mesma circunstancia sucede cos Suevos. Os Suevos, bueno, pois non é importante, pois o sentimos. Non é unha situación que teñen as mesmas necesidades os veciños e a xente de Suevos que ten o Larín. A mesma. Pero, bueno, sobre o punto número 2 de establecer axudas que teñan como finalidade compensar parcial totalmente custes derivados de mantenimento, é que xa as bases reguladoras para a concesión das subvencións destinadas a actividades deportivas en réximen competitiva ou nominativa xa o din, contemplan gastos subvencionables, alugueiro, luz, auga, gastos consumibles, todo. Xa está. Regular estas axudas mediante bases públicas e obxectivas que teñan en conta criterios como número de licencias, categorías deportivas, usos de instalacións. As bases reguladoras actuales para a concesión de subvencións destinadas a actividades deportivas contemplan estas 5 líneas de financiamiento. Programa de fomento de deporte federado en equipos, programa de fomento de deporte federado, deportes individuais, programa de eventos deportivos, programas de fomento de programas de actividade física, programas de deportes autóctonos, é dicir, especificamente na liña de promoción de deporte federado, para a ponderación dos criterios, teñes en conta a diversidade de criterios específicos ao largo do ano, non? Que número de licencias federadas, número de equipos, nivel de competición, estrutura técnica. Na liña de eventos deportivos e programas de fomento de actividade física, valórase tanto tamén o proxecto técnico en actividades propostas, como a trayectoria tamén, e no caso concreto das subvencións nominativas das dúas entidades referidas, tómase en consideración os elementos de valoración semellantes aos contidos nas bases reguladoras para a concesión de subvencións en concorrencia competitiva. O punto número 4, eu creo que isto é un chiste. Garantir a transparencia, control e fiscalización municipal mediante a justificación documental dos gastos. Home, todos os expedientes e todas as fases administrativas de subvencións e outros tantos no procedimento de concesión en réximen de concurrencia competitiva como a concesión directa están sometidos ao control de fiscalización municipal. E máis, hai a veces algunha entidade deportiva que non pode justificar toda a cuantía que se lle dá e ten que devolver parte. E que isto
O punto número 4 non entendo. Instar o goberno municipal a consignar unha partida específica nos próximos orzamentos e habilitar mecanismos. Bueno, pois están bolsas para deportistas individuais, subvencións con concorrencia competitiva, subvencións nominativas, 367.000 euros ao ano. Creo que somos o Concello da área metropolitana, por non decir de Galicia, que máis subvencións, neste caso, dá aos clubs deportivos. Referido ao Larín, nos últimos anos, o Concello de Arteixo, entre a subvención nominativa e entre as axudas directas, invertiu 275.000 euros. 275.000 euros. E, efectivamente, houve algún problema no clube, sobre todo os equipos que xogaban o número de licencias. A día de hoxe, en os últimos anos, mira, no 2022, 10.000 euros, 26 licencias. No ano 23, 10.000 euros, 26 licencias. No ano 2024, 10.000 euros, 55 licencias. No ano 25, 10.000 euros, 55 licencias. E máis, o Concello de Arteixo pagou, neste caso, o que é a construción das gradas e o do Ambigú. Máis de 94.000 euros que pagou o Concello de Arteixo. E máis, tamén pagou o que é a sustitución das redes, 8.300 euros. E máis, tamén pagou o que é o acondicionamento, a petición do club, porque isto é un diálogo continuo co club. Se cambiou tamén e se mellorou a situación dos vestuarios. Se executaron obras por valor de 30.000 euros, onde se fixo a execución da zanxa perimetral, se colocou un tubo de drenaxe, se retirou as placas de fibrocemento antes existentes, se lavou a fachada, se colocou unha cuberta nova con planchas de aislamento térmico, se colocaron tamén elementos de evacuación de augas, se enfoscou o que é o propio pechamento e se pintaron os paramentos, é dicir, a zona do vestuario apagou o que é o Concello. Nós o que pedimos aquí, e levamos moito tempo falando e reiterando, é que estamos dispostos a facer un novo campo de fútbol en Larín. Se, neste caso, o club non é facer un novo campo, é sustituir o campo actual e poñer un césped artificial de última xeración como temos nos distintos campos. Non vamos a ser tan exagerados, pero sí que é facer unha instalación... No, en Larín. Sempre mantivemos nese sentido que sí que necesitábamos unha instalación deportiva na zona sur, ou, vamos a decir así, na entorna do ámbito máis rural. Sí que queríamos e entendemos que as instalacións do Club Deportivo de Larín perfectamente encaixan nesa idea de ter unha zona deportiva que poida abarcar todas as parroquias ali existentes. Aquí temos, no entorno máis urbano, temos a renovación dos 2 campos de fútbol de Meicende, a renovación e a construcción do campo de Pastoriza, a renovación dos 2 campos de fútbol de Arteixo, é dicir, xa hai 6 campos de fútbol. Freán tamén, 6 campos de fútbol. O que queríamos, entendemos que se, neste caso, tanto o Club Deportivo de Larín como a Comunidade de Montes, que son os propietarios, nos ceden a esta instalación, nos faríamos unha renovación completa de instalación para que a pudera usar o Club Deportivo de Larín, que non lle supuxera ningún coste e que tamén a puderan usar máis entidades deportivas e máis veciños. Bueno, eu dende o meu punto de vista, os clubes deportivos do municipio que non dispoñen de instalacións municipais sofren unha situación de desigualdade por parte do Concello e non poden garantir unhas condicións dignas. Non se trata de crear enfrontamentos entre clubes independientemente de se as instalacións son municipais ou non. Trátase de equiparar un pouco as posibilidades e oportunidades. Que quero dicir con isto? Que, inda que sí que é verdade que as entidades deportivas reciben unha cantidade de cartos especificada no presuposto anual, a cal agradecen os clubes, sí que é verdade que cando as instalacións non son municipais, os clubs teñen que asumir uns gastos que os que dispoñen de instalacións municipais teñen cubertos. Por exemplo, xa que se fala tanto do Club Deportivo Larín, que xoga nun campo que é titularidade privada, si recibe 10.000 euros anuales, pero desa cantidade ten que sacar para árbitros, desplazamentos, roupa, material deportivo, etc.,
durante unha tempada enteira e con máis de un equipo federado pouco lle queda de medios económicos para facer fronte a numerosas deficiencias como poden ser os vestuarios deteriorados, accesos ás gradas precarios, iluminación insuficiente e un terreo de xogo que necesita melloras evidentes. O esforzo que fai este club e outros e algúns outros dándolle a oportunidade a nenos e nenas a involucrarse no mundo de deporte é digno de valorar e apoiar. Por iso, con esta moción o que pedimos é que se creen liñas de axudas específicas ou mecanismos de colaboración para todos aqueles clubs deportivos do municipio que non dispoñen de instalacións municipais e que así poidan acometer investimentos básicos en vestuarios, gradas, iluminación, céspede e seguridade. O deporte non pode depender de se un campo é municipal ou privado. O que debe importar é o compromiso cos clubs, coa infancia, co tecido asociativo e coas parroquias. E referente á broma do punto 4, para mí non é ninguna broma, porque responde a algo que dixéstedes vos aquí, que lle derades uns cartos ao Club Larín, neste caso, e que non sabíades onde os gastaran. Pagamos os vestuarios. Vostede viu como están eses vestuarios? De verdade os viu? Nada máis, gracias. Sí. Bueno, como xa dixen na primeira intervención, podo entender o fondo da cuestión da que se refire Noelia e por eso xa digo que o noso voto vai ser afirmativo, como tamén expliquei na primeira intervención. Un apunte que o alcalde referiuse que, bueno, que hai certos clubs que recibirían menos cartos se cambian o modelo e tal. Bueno, xa digo, actualicen o tema das bolsas de subvencións e entón, bueno, xa veremos. E o de recibir menos cantidade depende do que incrementen esas bolsas económicas que o goberno local decide cada ano canto se destina a subvención, non? Por tanto, depende dun criterio político do goberno en cuestión de que esas bolsas con esas cantidades cheguen ou non cheguen aos clubs e reciban máis ou menos do que reciben agora, nada máis. Sí, en Arteixo hai 4 entidades que reciben, se non me equivoco, 4 entidades que reciben subvencións nominais non por vía de concurrencia competitiva. Certamente antes non o dixen. Está os Suevos, que tampouco ten un campo propio, ese terreno onde xoga pois era propiedade daquela empresa de propiedade rumasa que no seu día pois desapareceu e que era o campo de fútbol que tiñan eles, que o utilizan e teñen uso, pero non é da propia, creo que non poden acreditar propiedade propia. Se lles dan 10.000 euros, se lle dá 10.000 euros ao Larín, que tamén ten un campo propio e que evidentemente eles mesmos queren telo, supoño que queren telo en propiedade privada, é unha decisión súa. Está tamén Larín, Suevos, está o Meicende, evidentemente, que sí que utiliza instalacións municipais, pero que ten tamén unha línea de colaboración do Concello nominativa de 15.000 euros. Está un deportista individual que, bueno, podes asumir como que chega ao Arteixo que se dan por un deporte individual 50.000 euros. Eu creo que a clave e o debate está máis no trasfondo do que dice Xurxo. Eu creo que buscar a fórmula igual de que a liña de subvencións tuvera unhas bases en as cuales establecese un mínimo que quedaran cobertos nestes casos, o que se lle dá, por exemplo, ao Larín, aos Suevos, ao Meicende, que hubiera unhas bases que establecesen esos criterios para que chegar aí, e a partir de aí, evidentemente, co número de xente que teñan as escolas deportivas e outro tipo de criterios técnicos que se puderan establecer, ir subindo esas subvencións que en algún caso probablemente estén obsoletas para as funcións e o número de rapaces que teñen ahora mesmo practicando deporte outros tipos de clubes deportivos que non teñen que ver co fútbol, que tamén son importantes. Eu creo que por aí se podería traballar, non estar tirando cartos nun deportista individual e estar axudando a aqueles que fan un deporte de base importante para os nosos rapaces. Eu creo que por aí podemos falar. Agora, con relación a isto do debate sobre o Larín, non acabo de entender moi ben o tema, porque, volvo a repetir, eles xogan nun campo privado porque queren xogar nun campo privado e seu, e, por tanto, o Concello poderá dar unha liña de axudas, pero terán que ser justificadas porque está facendo, evidentemente, nun ente privado. Bueno,
es que nos extraña muchísimo lo que es esta moción. No somos capaces de entenderla. Porque a mí me dices, metes esta moción para Larín y para Suevos, lo podría llegar a entender. Pero es solo para Larín. Non fala de Larín a moción, fala de clubs deportivos que xogan en entidades privadas. Non sei onde pon Larín. Larín te lo tiña en tua cabeciña. Vale. Como queres. Sí. Exacto. É dicir, Suevos non... En este caso... Pero bueno, sí, tamén. Sí, clubes deportivos, sí, home, sí. Volvemos a decir, cando o Concello fai unha inversión de unha axuda de 275.000 euros, neste caso o Club de Larín, pois clarísimamente o decimos, a solución do Club de Larín está na cesión do que é o campo de fútbol ao Concello. Creemos que, ademais, é unha decisión que non podemos tomar nós, que ten que tomar, e ten que ser así, neste caso, pois, os directivos do Club de Larín e tamén pois, os propietarios da Comunidade de Montes, porque é un terreno dos veciños. É dos veciños. Xa gustaría en Suevos que fora dos veciños. Ali é peor. Ali é peor, en ese sentido, pois, é importante. Pero, cando estamos tamén falando do que son as subvencións, claro, cal é o criterio? Onde pos o límite cando Larín ten 52 fichas, 400 o Arteixo, 300 e pico Pastoriza? Claro, cal é o límite? Damoslle 200.000 ao Arteixo e damoslle 50.000 ao Larín ou ao Suevo. Aquí hai que ter un criterio de alguna maneira, porque senón isto ao final vai ser unha situación. O Larín, 16 partidos do Larín xogaron en instalacións municipais. Por certo, que nos costan mantelas, que hai que abrilas. Luz, auga, e o Larín pode xogar ali. E os Suevos tamén pasa o mesmo. Suevos ten 36 licencias e tamén reciben unha subvención de 10.000 euros. Cal é a situación que... Cal é o equilibrio, non? Como se dá? No caso de Larín, especificamente, nós sí que entendemos que, chegando a acordo ca Comunidade de Montes e chegando a acordo co club, se ceden ese espacio ao Concello de Arteixo, o que dicimos, facemos unha renovación completa do campo de fútbol. O custe do campo de fútbol sería cero, de mantemento. Todas as instalacións as pagaría neste caso o Concello. O que non pode facer o Concello xa é seguir facendo subvencións nominativas para facer equipamentos, porque, ao final, eso sí que é unha situación que é problemática, que non boa para no futuro. Non é? Bueno, simplemente dicir que a moción viña pensado da maneira que o entenderon os compañeros da oposición, pero o equipo de goberno leva todo o terreo sempre que lle convén. A moción non se chama Club Larín, chámase clubes deportivos que xogan en instalacións privadas, chámelle vostede Club de Suevos, Larín, Oseiro ou como vostede queira. Eu non pido nada que sexa para min, senón para o benestar xeral. As subvencións creo que pon nos puntos de acordo que deben estar debidamente regladas e xustificadas, así que non vexo cal é o non entendemento desta moción, nada máis agradecer pois os demais compañeiros pois o voto favorable. Gracias. O que non entendemos é nós. Vostede falou con alguén da directiva dos Suevos? Falou con alguén? Sí. Bueno. Sabe as necesidades que ten os Suevos? Sí. Claro, é que, por favor, estamos no turno de intervención, non entramos en debates, vale? Estamos en turno de intervención. É que falou ca comunidade... por favor. A ver, o que non son capaz de entender, porque neste caso... O que non son capaz de entender neste caso que a concelleira Noelia, que efectivamente é concelleira, ou foi concelleira no ano 2023 por alternativa aos veciños, agora non está a alternativa aos veciños, pero sí que estivo na vida, ou estivo como representante, ou foi nas listas no 2019. Vostede leva aquí en Arteixo desde o 2019. Estamos no ano 26, pasaron 7 anos. Nunca se lle interesou pola situación dos equipos do Larín ou dos Suevos. Nunca. Que pasou hasta agora?
as necesidades, non é risa, senón que o sufrimento que levamos, sobre todo co traballo con estes clubs, porque sí que é difícil axudarlle estes clubs cando neste caso non podemos actuar nos campos de fútbol que non son municipais. Pero vostede, eu estou seguro que no 19 que había problemas e que vostede sabía que no da 21 o Larín levou 0 euros de subvención. Por que non o pudo justificar? Tiña 19 fichas. E lle importou algo no Larín? Ou lle pasaba algo o Larín cando estaban facendo eles que facían o mantemento do propio campo, se pagaban os gastos, a lavandería, todo o esforzo, aí non lle importaba o Larín. No 19 non lle importaba. Os suevos, que leva unha situación totalmente complicada. Vostede foi nunha lista política e tivo vinculacións políticas desde o 19 con este Concello. O 23 foi elexida concelleira. No 23 lle importou a situación do Larín. Lle importou a situación dos suevos. Nunca lle importou. Cal é o que está pasando ahora? Mire, lle podo asegurar que máis veces que nos reunimos nós, co Club de Larín, o Club de Suevos, non hai ninguén. Non hai ninguén, de verdade. E sí que nunha situación de axudar e axudar a todos os clubs. O que pasa que agora, pois non sei, vostede dixo antes o asfalto, eu creo que agora está interesada, ou descoñeceu, ou coñeceu Larín, ou coñeceu o que é Suevos, pero é que non sabe realmente as necesidades propias dos clubs, é que non as sabe. Non, eu volvo a decir, é que o Club do Larín ten outras necesidades que non pasa polo que está poñendo aquí. É que, non, se aprobamos esta moción, directamente mañán desaparece o Larín ou os Suevos. É que desaparecen. É que directamente a subvención de 10.000 euros pasa a ser unha subvención de 5.000 ou menos. É que os está tumbando, pero además os está tumbando porque nunca se preocupou destes clubs, desde que estivo vostede na vida política no 19, nunca se preocupou por eles, e do 23 de que concelleira nunca lle preocupou o estado do Larín ou dos Suevos, e ven agora, non sabemos por que circunstancias, ven agora a preocuparse dellos. De verdade, a situación, neste caso, do Club de Larín, que sería unha situación boa para eles, pasa por ceder as instalacións do campo de fútbol do Larín. Instalacións que non son do equipo de Larín, que son da Comunidade do Monte. Sentémonos ca Comunidade de Montes, sentémonos co club, e, neste caso, fagamos posible esas cesións. E, o que volvemos decir, o Concello de Arteixo cree que é importante ter unha instalación deportiva na zona sur, na zona das parroquias rurais, e, ademais, que sexa unha instalación deportiva que poda axudar o Club de Larín, que podan tamén xogar máis clubs, que tamén hai esa necesidade, e incluso que, porque, oiga, no Larín hai 2 campos de fútbol, que a ver se, o que queríamos é tamén, incluso, que o segundo campo de fútbol, o que está en baixo a terra, que poida facer tamén unha instalación deportiva libre que poda usar todos os veciños, sen, neste caso, ter que ter o estar nun deporte federado. Ese sí que é o proxecto, eso é o que levamos moitos anos traballando. Esa mesma necesidade tamén a pode ter tamén os suevos. Pero, bueno, benvida o ano 2026, benvida, gracias por coñecer o Club Larín e o Club Suevos. Procedemos entón a moción. Volvemos a reiterar, votar esta moción afirmativamente suporía a desaparición do Club do Larín e dos Suevos, porque o que é a subvención nominativa, se vai a concurrencia, iría a moito menos da mitade. Procedemos, non é ninguna mentira. Noelia, mire, sí. O volvo a decir, volvo a reiterar. Neste caso, ca aprobación desta moción de pasar a criteiros de liña competitiva, sí, o saben os do Larín, sí que o saben, sí, pero... E os de Suevos tamén, sí, o saben porque en Larín... En Oseiro, sí, en Oseiro tamén. En Larín, o volvo a decir, o Concello de Arteixo invertiu 275.000 euros. 275.000 euros. Non o digo eu, o di o informe técnico, o di o técnico de deportes. En Suevos, o que invertiu o Concello foi 124.000 euros. 124.000 euros, non o digo eu, non, o di o técnico municipal. En Suevos, a día de hoxe, ten unha situación que pasa? Lle molesta o que lle estamos dicindo? Pero o que non se pode facer é levar os clubs a desaparición, porque, non sei, o que diste, sí. Tens toda a razón.
unha votación. Votos a favor da moción? Abstencións? En contra? Non hai asuntos de urxencia. Dase conta os decretos 163 do 2026 e das actas da Xunta de Goberno Local, das seguintes actas da Xunta de Goberno Local, das correspondentes a sesións extraordinarias de 30 de decembro de 2025 e das ordinarias de 15 de xaneiro, 28 de xaneiro de 2026. E a continuación, robos e preguntas. Vale, procedemos entonces a la enumeración de robos y preguntas. Pregunta número 1. Axudas individuais de comedor escolar. As axudas individuais de comedor escolar teñen como finalidade facilitar que as familias con menos recursos poidan asumir de forma parcial ou total o custo do servizo de comedor dos seus fillos e fillas nos centros educativos públicos ou concertados. Estas axudas convócanse anualmente para cada curso escolar e a súa xestión corresponde ao Concello, pero ano tras ano repítese a mesma situación. As familias beneficiarias que cumpren os requisitos establecidos e teñen recoñecido o dereito á axuda non perciben o importe correspondente ata ben avanzado o curso seguinte. Este último curso as axudas foron abonadas o día 9 de febreiro do ano seguinte ao que lle correspondían. Esta demora provoca un grave prexuicio ás familias solicitantes, que precisan estes recursos económicos para facer fronte aos pagos mensuais do comedor escolar e xera numerosas reclamacións plenamente xustificadas por parte das persoas afectadas. Trátase dun problema recorrente que evidencia unha deficiencia planificación e xestión destas axudas, que se repite curso tras curso sen que se adoten medidas eficaces para evitalo. Preguntamos, vai o equipo de goberno adoptar medidas concretas para garantir que as axudas individuais de comedor escolar se tramiten e se aboen dentro do propio curso escolar ao que corresponden, evitando que esta situación se repita ano tras ano? Pregunta 2. Situación da granxa porcina do núcleo de Lañas no lugar da Ermida. Exposición. Segundo manifestan os veciños e veciñas do núcleo de Lañas, desde que os porcos entran na granxa sendo pequenos ata que son retirados para a súa venda, non se realizan tarefas periódicas de limpeza nin de mantemento das instalacións, accedendo á granxa únicamente o día de entrada dos animais e o día da súa saída, realizando nese momento unha limpeza mínima. Ao parecer, recentemente instalouse un tubo que evacúa de maneira continua as aguas sucias directamente á fosa ordinaria de Xurros, cando isto antes non era así, senón que o baldeirado se producía únicamente cando se abría a comporta de maneira manual, o que está a provocar un cheiro constante diario que afecta gravamente a veciñanza cando anteriormente o baleirado se realizaba de forma puntual durante as limpezas. Preguntamos, ten coñecemento o Concello desta forma de funcionamento da granxa e considera que cumple coa normativa vixente en materia de benestar animal, salubridade e control ambiental? Que controles está a realizar actualmente a Consellería de Medio Ambiente sobre esta explotación e cales son as conclusións ou determinacións derivadas deses controis? Pregunta 3. Ocupación do dominio público por oficina inmobiliaria na travesía de Arteixo. Tal e como se pode comprobar nas imaxes achegadas, existe nunha beirarrúa da travesía de Arteixo unha caseta tipo container reconvertida en oficina inmobiliaria de uso privado, instalado sobre o espazo público peonil e ocupando unha parte moi significativa da beirarrúa, chegando a invadir máis da metade da súa anchura. Esta situación supón a ocupación de dominio público municipal e unha clara limitación do dereito ao tránsito peonil, afectando especialmente a persoas con mobilidade reducida, persoas maiores e carriños de bebé. Preguntamos, dispón esta oficina inmobiliaria de autorización ou licencia municipal para a súa instalación e para a ocupación do dominio público no emprazamento actual? En caso afirmativo, que tipo de autorización se concedeu con carácter temporal ou permanente e baixo que informes técnicos? En caso negativo, ten previsto o Concello adoptar algunha actuación para restituir o uso público da beirarrúa e garantir o cumprimento da legalidade vixente?
Rogo un arranxo do firme das diferentes estradas municipais e autonómicas do municipio de Arteixo, atendendo o mal estado no que se atopa o firme en diferentes estradas do noso municipio, tanto de titularidade municipal como autonómica, nas que en determinados tramos xa resulta complicado circular con seguridade e nas que os vehículos poden verse prexudicados pola existencia de fochancas, irregularidades no firme ou desniveis nas arquetas instaladas nas vías, esta situación supón un risco evidente para a seguridade viaria e unha molestia constante para os veciños e veciñas que utilizan esas estradas a diario. Rogamos que o Concello de Arteixo actúe con carácter urxente nas estradas de titularidade municipal que presentan un estado deficiente do firme co obxecto de evitar accidentes ou danos nos vehículos, que desde o Concello se inste a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras e a Axencia Galega de Infraestructuras ao ranxo dos tramos de estrada de titularidade autonómica que se atopan en mal estado no termo municipal de Arteixo. Rogo 2 charlas e talleres para familias con nenos e nenas con necesidades especiais. Na actualidade existen nenos e nenas con necesidades especiais cuxas familias continúan atopando dificultades no acceso á información, aos recursos e aos servicios dispoñibles para mellorar a súa calidade de vida. As charlas e talleres dirixidos ás familias son unha ferramenta útil de orientación, apoio e acompañamento achegando información, estrategias prácticas e apoio emocional. Estas actividades poden ser impartidas por profesionais especializados ou por asociacións especializadas no ámbito das necesidades especiais do propio municipio, como a Asociación Incluar de Arteixo, que conta con experiencia e traballo recoñecido neste eido. Rogamos que se estude a posibilidade de crear e desenvolver charlas ou talleres dirixidos a familias con nenos e nenas con necesidades especiais no Concello de Arteixo e que se poñan a disposición espazos municipais como os locais sociais co fin de facilitar o acceso a estas actividades e achegalas tamén ás zonas máis rurais e afastadas do núcleo urbano. Rogo 3 e último, reparación do mobiliario deteriorado no paseo do embalse de Meicende. Atendendo as demandas trasladadas por veciños e veciñas da zona de Meicende, ponse en coñecemento o mal estado no que se atopa diverso mobiliario urbano situado nesta área, presentando elementos claramente deteriorados ou mesmo completamente rotos. Entre os elementos afectados atópanse, entre outros, a varanda ou valao de protección existente entre o paseo e o embalse, así como os bancos que se atopan en mal estado, rotos ou tirados, o que supón un risco potencial para a seguridade das persoas usuarias e unha evidente degradación do espazo público. Rogamos que o Concello de Arteixo proceda á revisión e reparación do mobiliario urbano deteriorado existente na zona Meicende, en especial da varanda de protección entre o paseo e o embalse dos bancos que se atopan en mal estado, que se actúe con carácter prioritario naqueles elementos que poidan supoñer un risco para a seguridade da veciñanza. Gracias. Se leo as tres preguntas e os rogos. Problemas de seguridade pública no entorno das casas de apostas. No pleno do mes de decembro, o BNG presentou unha moción sobre o problema das ludopatías e os problemas de seguridade asociados que foi aprobada por unanimidade de todos os grupos políticos. Nela acordouse reforzar a vigilancia e coordinación das forzas de seguridade nas contornas dos locais de apostas co objetivo de prevenir conflitos, mellorar a seguridade cidadá e garantir a convivencia veciñal. Porén, estánse a suceder continuos altercados nelas, nomeadamente na da Luque ao carón do Feitiño e na que está preto do Silo con fronte de Correos. Por iso preguntamos que actuacións ven de realizar o Concello para paliar estes focos de inseguridade e para cumprir o resto dos acordos tomados nesta moción. A segunda pregunta é a respecto dunha gasolinera en construción. Na actualidade atópase en construción unha nova gasolineira no polígono de Sabón, nunha parcela que está en fronte da nave de Diputación cedida ao Concello a troques de terrenos e morais. Sabemos que os permisos correspondentes non son competencia municipal, mas a veciñanza está preocupada, pois estará situada a menos de 20 metros do embalse, cuxa auga, ademais, utilízase para o consumo humano. Por iso preguntamos, indagou o Concello sobre o escrupuloso cumprimento das normativas exigibles para este tipo de negocio e interesouse sobre a non afectación das augas do embalse. E a terceira pregunta é a respecto do proxecto residencial na Penuqueira. A Xunta de Galicia vende a aprobar o informe estratégico para urbanizar este ámbito en Arteixo que permitirá a construción de 160 novas vivendas. Nun principio insinuouse que estas vivendas contarían con régimen de protección oficial, mas agora infórmase que solamente parte delas contarán con este régimen. Por iso preguntamos cantas destas 160 vivendas do proxecto do Instituto Galego de Vivenda e Solo contarán con un régimen de protección oficial. Ben, os tres rogos. O primeiro fala
dos aparcamentos indebidos. Unha das problemáticas da circulación viaria en Arteixo é provocada polos aparcamentos indebidos en lugares prohibidos e inapropiados que provocan grandes caos circulatorios impedindo a normal circulación dos vehículos cando non a impiden directamente. Por citar algunhas zonas, nomearemos a do entorno de Vilarrodís, coas rúas Alcalde Platas Varela, a rúa Nicaragua detrás do Pasatempo ou a rúa Aurelio Ribalta. Por iso rogamos que se estude o problema para acadar unha solución definitiva que podería pasar por proporcionar alternativas de aparcamento acompañadas das sancións correspondentes cando corresponda. O segundo rogo é sobre Arteixoven. O pasado 14 de febreiro celebrouse o Arteixoven 26 con motivo do entroido. A veciñanza, mesmo a rapazada, preocupalle que estes eventos acaben se convertendo en botellóns improvisados que, independentemente de si mesmos e froito de evidentes incivismos, acaban co resultado de zonas cheas a reventar de lixo impropios dunha sociedade civilizada. Por iso rogamos que as iniciativas adicadas á xuventude que deben de ser moitas e son moi necesarias, organizadas polo Concello, sexan orientadas a actividades lúdicas, pero máis educativas e culturais, fuxindo de actos que acaben rematando en botellóns improvisados. E, por último, o último rogo é sobre a vertedura de suevos. Como cada ano, véñense producindo preocupantes verteduras ao carón do Areeiro en suevos, agravadas este ano polas continuas borrascas que se están a producir, deteriorando novamente a estrada recentemente amañada. Sabemos que se está a ampliar a sección da canalización que evitaría este problema de evacuación cara a Edar de Bens, e que hai problemas coas características do terreo, mas estamos vendo que a estrada na que están a gastar cartos e máis cartos vaise ver novamente afectada, e por iso rogamos que se estude algún tipo de solución temporal para evitar que estas verteduras volvan a deteriorar a devandita estrada e que estas augas fecais contaminen as praias próximas. Sí, nós presentamos un rogo sobre algo moi acaído por parte da cidadanía, que é a instalación de servicios pois cerca daqueles espacios públicos que utiliza a xente, como son os parques, os paseos, as pistas multideportivas. Creemos que hai unha deficiencia de zonas de baños públicos e fontes nestes ámbitos e, polo tanto, o que queremos rogar é a instalación de baños públicos e fontes pois, en lugares tan fáciles como a pista multideportiva, por exemplo, que hai na zona dos colexios de Arteixo, o Parque Central, o Meicén de Concilia, o Monticaño, o sea, en sitios onde os nosos cidadáns van a buscar unha zona de esparcemento, non teñen nin para lavarse as maus, para mexar ou para poder beber. Tamén presentamos outro con relación a algo que xa trouxéramos en outra ocasión, que é a situación do parque infantil e todo o parqueciño que hai ao lado da igrexa ou encima da igrexa de Pastoriza, que xa dixéramos que o muro se estaba caendo, non se fixo nada, e tamén nos advirten de que non se está facendo mantemento nas podas, e, polo tanto, incluso outro día a caída dunha rama fixo que unha señora levara un golpe, polo tanto, creo que debería de actuarse ali, xa que non se fixo actualmente, e tamén incidir nunha cuestión que eu creo que a miña compañeira Ana o dixo en moitas ocasións, que tamén pasa en Pastoriza, con relación pois ao estado de moitas beirarrúas cheas de lodo, de porquería, derivado de parcelas que non están acondicionadas e se utilizan para aparcamento. A que me estou referindo? Na avenida de Pastoriza, ali cheando o cruce ca calle Gregorio Hernández, pois está, sobre todo no inverno, está chea de porquería, está casi inutilizable por culpa de que os vehículos acceden ali e eso non está preparado. Por tanto, nos rogamos que se actúe. Con relación tamén a unha situación que vimos neste mes, que foi o derrubo dun muro de contención dunha parcela na rúa Figueiras, na aldea de Oseiro, que invadiu a calzada, o derrumbe, e que se retirou por parte do Concello, sabémolo, pero queremos saber que se vai a facer a continuación, porque aquilo que dá unha situación de seguridade condicionada, hai xente maior no entorno e non queremos que volva a suceder. Por tanto, queremos rogarlle ao Concello que actúe para garantir a seguridade daqueles que circulen por ali, tanto sea peatóns ou vehículos, e tamén saber como está un tema que xa falamos en varias ocasións, que tamén hai unha edificación xusto a acabar a rúa Figueiras, entre as rúas Igresario e xa non me acordo o nome da outra, a rúa Igresario e a rúa
Rañobre, que é unha edificación que se fala en moitas ocasións, os propietarios estaban dispostos a negociar para mellorar a accesibilidade desa zona e saber se fixo algún movimento ou se vai a facer. E logo presentamos preguntas, unha con relación ao que está sucedendo nos Suevos co tema do bar, porque sabemos que non se deu a segunda prórroga nunha concesión que se sacou por 2 anos máis posibilidade de outros 2 máis. Sabemos que esta concesión, que non se prorrogou tal, está pechado no expediente, nos decretos ou nas actas salía que era por obras. Evidentemente, supoño que serán obras de acondicionamento, porque a obra é recente, do 2021. Entonces queremos saber como, e preguntar porque canto tempo vai estar pechado o bar, non? Porque isto debía haberse planificado para sacar unha nova concesión e tela xa avanzada e evitar tanto tempo de peche. Tamén o que pasou co gimnasio, porque recordo que ali se prometeu, está nos medios de comunicación, está aquí a delegada dunha dos medios que sacaba aquelo, que no terceiro piso iba a haber o mismo gimnasio, ou se iba a poñer un gimnasio para a poboación e para o clube. No terceiro, todos os veciños de Sobo saben que en algún momento se trouxeron material para ese gimnasio, pero non cabía pola porta, e a partir de aí non se volveu a instalar o gimnasio, o gimnasio quedou nunha simple promesa. Tamén saber se van a cumplir coa promesa que lle fixeran a tanto os veciños de Suevos como ao clube de instalar este gimnasio. Logo tamén preguntar, que tamén preguntou o BNG pola gasolineira esta, non poñendo en dúbida de que teña todos os permisos legales, pero sí nos gustaría saber, porque está moi preocupada a xente, sobre todo no sentido de que nese espacio onde se está a facer a gasolineira debe haber 30 ou 40 metros hasta chegar a auga, non hai moito máis nese espacio que vai hasta Inosa, dende a baixada da rotonda de Sabón pola avenida da Diputación, e a gasolinera vai quedar pegadiña a auga. Entón, queremos, o Concello, eles dicen que non ten nada que decir, claro que ten que decir, ten que dar unha licencia de obra e tamén ten que dar unha licencia de apertura, esos son cuestións que ten que dar o Concello, e queremos saber se existen informes en que liñas son de Augas de Galicia e de outros entes da Xunta de Galicia, porque ali, eso tamén o ten que saber todo o mundo, se potabiliza a auga e se dá de consumo o polígono de Sabón, e, por tanto, non sei se será o mellor lugar para poñer unha gasolinera, pero, nós non tuvemos todavía acceso, pedimos e saberemos o que pasa no futuro. E logo, a última pregunta é con relación a algo que debatimos no último pleno, que foi a traída aquí da nova ordenanza de taxi. Nos quedamos un pouco abrallados de que non se falaran tanto coas asociacións de taxi como os taxis individualmente. Todos nos decían, nos puxemos en contacto con eles, que non sabían nada de que se iba a traer esta nova ordenanza. Todos pensamos que, posteriormente a eso, e tal como o debate aquí, se falaría con eles. Eu creo que xa se está tardando, a día de onte non se falara co colectivo, e xa se está tardando en intentar buscar solucións reais, tanto os problemas dos usuarios, que todos sabemos que teñen problemas, sobre todo con relación a esas guardias que a veces os usuarios non atopan esos taxis, e tamén con relación aos problemas que teñen os propios taxistas, que tamén os teñen, e que o Concello debería de intentar axudarlles, porque creo que un Concello onde se tarda 6 ou 7 meses en renovar unha licencia ou conceder unha licencia, carnés, moitos taxistas sin carné de taxi, a situación da parada e do sitio onde teñen para poder mexar un día pola noite, unha situación lamentable, en multitud de cuestións, seguridade, moitas cuestións e axudas, porque no Concello de Coruña os taxistas se lle dan axudas, e aquí no Concello de Arteixo non se lle dá ninguna, e, por tanto, creo que se podría buscar un equilibrio para buscar un acordo para que realmente se cumplise co que queren os usuarios e o que queren os taxistas. E a día de hoxe, a falta de 20 días para que acabe o plazo de alegacións, non se falou con eles. E iso é o que quería preguntar, se vai a falar con eles e a ver se se vai a negociar esta cuestión. Empiezas por lo de los taxis. Bueno, buenos días a todos. La pregunta es eso. Bien, mira, te voy a indicar. Como cualquier otra ordenanza, su redacción es de competencia municipal. Y en el caso concreto que nos ocupa, que es la petición que tú nos haces, se redactó por personal técnico de la policía local, que es el departamento competente en todo lo relativo a los taxis. Los colectivos, no solo los taxis, sino también de usuarios, de consumidores, etcétera, pueden participar presentando alegaciones al texto, que no hará más que enriquecerlo, y para ello se articulan los procedimientos recogidos en la normativa vigente. Es realmente falso que el colectivo de taxistas desconociese la ordenanza. Lo repito, es totalmente falso. Porque participaron en la redacción.
Claro, los que estaban en la anterior directiva y en la anterior directiva y en la anterior directiva. Porque se hicieron varias mesas de trabajo con las anteriores directivas de la asociación. Es más, en el año 2025, se realizó una junta con todos los taxistas promovida por ellos, o sea, solicitada por ellos, con el cual se trató problemática y demanda del sector, y a la cual acudió como invitado un oficial de policía en representación de la policía y recogió dichas demandas y explicar un poco las deficiencias que se observan recogiéndose acta de dicha reunión. Por lo tanto, incluso hay un acta. Ya en esa reunión se votó al respecto de instaurar un servicio digital en el servicio, saliendo R-Taxi como la plataforma seleccionada, porque fue la más votada. Por parte del jefe de área de seguridad, que todos lo conocemos, se giró visita a la parada de Arteixo para comprobar las demandas de los taxistas para mejorar la misma. En concreto, la mejora de los urinarios, como usted bien dice, de la caseta y de la conexión a Internet. Mejoras que se encuentran en estudio y tramitación en el Departamento de Bienes y Obras. Porque todo esto, porque claro, tenemos ahora que volver a reunirnos con ellos para efectivamente concretar si con R-Taxi se hace todo esto. Y se hace con todo esto, pues entonces ya cuando se haga toda la obra, pues ya se va adaptando también a esta solicitud. En cuanto a la dilación en la tramitación de nuevas licencias, que dice usted que se tarda 9 meses, transferencias de cambios de vehículos, etc., se responde a varios factores. En muchos casos, porque no presentan toda la documentación. En otros casos, claro, porque esta documentación la tiene que presentar por movilidad a la Xunta de Galicia. Otras por carga de trabajo. Otras por ser por mortis causa e implicar documentos de difícil consecución, como las declaraciones de herederos, transferencias de vehículos, etc. Para ello, desde el 1 de febrero se incorporó un nuevo inspector de policía, el cual se está encargando ya de la tramitación de estos expedientes para poder tratarlos y agilizarlos. En cuanto a las deficiencias de horarios festivos y nocturnos, esta ordenanza responde en parte a intentar atajar dicha problemática. Recordar que la licencia no es de los taxistas, es del Concello. Y como tal, hemos adoptado el firme compromiso de hacer cumplir los deberes y obligaciones que su posesión conlleva, respetando siempre los derechos de unos y de los otros, tanto del Concello como de los taxistas. En cuanto a la reunión con la actual directiva que me dice usted, pues mire, les hemos solicitado una reunión con todos los taxistas. La nueva directiva dice que queremos reunirnos nosotros y tal, y nosotros hemos dicho no, con todos los taxistas. Por lo tanto, creo que hoy incluso el intendente de policía, o sea, el jefe de seguridad ciudadana, iba a ponerse en contacto hoy con todos los taxistas, porque nosotros lo que queremos es una reunión con todos y no con una directiva como hemos hecho hasta hoy, que a lo mejor por error nuestro y creyendo que ellos estaban unidos porque son los representantes de los taxis, pues llegábamos a estos acuerdos. Entonces, para ya terminar con este tema, vamos a intentar reunirnos con los máximos posibles, con todos los taxistas. Yo creo que con esto ya respondo el tema de los taxis. Gracias. Sí. Importante, Martín, es verdad que la directiva quiere reunirse con nosotros, pero tiene que ser, para que sea una reunión sobre todo productiva, que sea abierta a los 28 taxistas y que cada uno exprese su opinión, porque sí que nos estamos o nos trasladan que sí que hay conflictos importantes entre ellos. Entonces, para no tener solo, a lo mejor, una reunión específicamente con la directiva, que estén y se convoca a los 28 taxistas de Arteixo y que trasladen lo que puede ser su opinión o si quieren hacer aportaciones a, en este caso, pues la ordenanza presentada. Pero si eso, en ese sentido viene la pregunta. Si a nosotros lo que nos preocupa, José María, es que se llegue a soluciones. Pero las soluciones no van a venir por vía de la imposición y lo sabes, porque ya lo intentaste y no va a funcionar así. Entonces, nosotros lo que decimos es busquemos la fórmula del equilibrio
con todos los taxistas de buscar mecanismos en los cuales implican a que el taxi cumpla con sus obligaciones, que las tiene que cumplir y que se hagan las guardias oportunas, pero al mismo tiempo que el taxista se sienta bien tratado con relación, pues eso, a ayudas que se pueden dar, a seguridad que puedan tener, al estado de sus instalaciones, a cómo se tramitan sus problemas, sus licencias, su carnet. Me refiero, hagamos una fórmula para intentar buscar soluciones con ellos, porque sin ellos yo creo que el problema va a ser que no lo vamos a solucionar, José María, es lo que me preocupa a mí como usuario, que yo no tengo un taxi. Mira, yo estoy totalmente de acuerdo con lo que estás diciendo y nosotros lo que intentamos es solucionar esos problemas. Por lo tanto, por eso hemos activado ahora esta ordenanza, precisamente para que ellos las cumplan y nosotros también. Porque, en primer lugar, somos los primeros que sabemos que no hay taxis de noche, porque no se te quejan a ti, se nos quejan a todos también. Se nos quejan a nosotros también. Yo recibo quejas continuamente, por eso esta ordenanza, y la vamos a llevar a rajatabla. Por eso queremos reunirnos con todos los taxistas. De ayudas a los taxis. Hombre, nosotros le estamos facilitando todo lo que quieren cuando hacen traspasos de vehículos, cuando la licencia es municipal. Nosotros estamos facilitándole todo eso. Otra cosa, en alguna ocasión, y tú lo sabes también, les hemos pedido si querían los taxis cuando fue el tema de servicios sociales. Al principio dijeron que sí, después que no. O sea, ¿quieren ayudas? No sabemos qué tipo de ayudas quieren. Ellos tampoco, nunca nos las han pedido. Tampoco sabemos a qué se refieren. Esto lo sabes tú, pero nosotros tampoco sabemos. Bueno, la mayor ayuda que ha hecho este Concello, que yo no sé si habría sido un error, o puede ser que pudiera ser un error, es que desde el 2011 hasta el 2026, con la posibilidad de sacar 7 licencias más de taxis, no se han sacado. Yo no sé, fue más ayuda que esa, creo que no se le ha ofrecido ningún ayuntamiento, ninguno, más ayuda que esa. Y no sé si esa ayuda, por en este caso ayudar y beneficiar al colectivo, ha sido un error nuestro. Porque se da esta situación que hay. Vamos a recibir a todo el colectivo, que venga, se va a citar a todos los taxistas, que vengan y que traslade su opinión. Y efectivamente, oye, pues muchos nos tememos que es verdad que es muy difícil llegar a un acuerdo, pero intentemos por lo menos que haya, vamos a decir así, un acuerdo mayoritario. Convencer a todos va a ser imposible, pero que sea algo mayoritario. José María, sigue tú también con el tema de la actuación. Las dos del BNG. ¿Las dos del BNG que tienes? Sí. Sí. Vale. Bueno, también decir que cuando fue el tema del pleno que me dices de diciembre por lo del show, efectivamente, inmediatamente se incrementaron los controles policiales allí. En ambos locales, no solo en el Luquian, nosotros, controlando principalmente el estricto cumplimiento del horario de cierre, principalmente las noches de los viernes y de los sábados, que es cuando mayor asistencia tienen allí. Se realizaron reuniones con la Guardia Civil para indicarles la problemática, porque como sabéis es un tema de seguridad ciudadana, aunque nosotros también lo estamos llevando, porque de cada 10 visitas que hacemos allí, o sea, cada 10 llamadas, por desgracia 9 las tenemos que hacer nosotros, porque la Guardia Civil, para la patrulla que tienen más competencia y más espacio, si quieres tú, y entonces a veces pues no han llegado a tiempo, entonces lo hacemos nosotros. Además del control, se hacen controles de cliente en el exterior de dichos locales para evitar ruidos y posibles consumos de bebidas y otras sustancias en el exterior, con la finalidad de hacer prevalecer el respeto hacia todos y cuanto más asistencia hay en los locales, pues nosotros intentaremos también llegar a acuerdos. A lo largo del ejercicio, de manera puntual, se realizaron controles de aforo cumplimentando la normativa de consumo y de juego, realizados, por tanto, por personal de la Policía Municipal, como por actuaciones conjuntas con otras fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Quiero decirte con esto que este es lo que me pasó la policía también a mí, y quiero decirte con esto que estamos muy pendientes de ese tema, estamos muy encima de ellos. Se han hecho, bueno, bastantes sanciones por el tema de alcohol y de drogas y por de ruidos en la calle. O sea que en esto hacemos lo que podemos y seguiremos peleando. Pero constan esas incidencias de peleas en exterior. Sí, nosotros cuando llegamos lo que hacemos es apartarlos, tomar nota y presentar denuncia y muchas veces cuando llegamos allí o ya no hay pelea o algo nos dice, pues yo no vi nada.
yo no vi nada. Y muchas veces yo te puedo enseñar partes de la policía sin poder darte datos ni nada, en cual corrobora mis palabras, sin problema ninguno. Y después, con la otra pregunta que me hacéis... Espera, José María, Silvia es un sitio conflictivo, hay que reconocerlo. Sí, hay que reconocerlo. Hay que reconocerlo. Y que está seguido tanto la Policía Local como la Guardia Civil. Continuamente. Lo que pasa es que pedimos que en este caso, siendo competencia de la Guardia Civil, que actúe, pero que actúe de una manera más amplia, porque es reiterado. Sí. Es reiterado y lo sentimos por los vecinos. Es reiterado. Unha cuestión, a Guardia Civil temos constancia de que vai por ali? Sí, tenemos constancia porque en los partes policiales de la policía local, en muchos dochos dice, en colaboración con la patrulla número tal, se han realizado estas actuaciones. Sí, es porque cierto. sabemos que a fin de semana aquí non hai dotación da Guardia Civil, que Sí, está fechado o cuartel. Hay una patrulla de noche. Lo que pasa es que lo que yo te decía antes, no abarca solo Arteixo, tiene más competencia. Tiene Arteixo, Carballo, Arteixo, Carral, Culleredo y Cambre. Y a veces incluso tiene que reforzar Oleiros. Es lo que hay. Eso hay que pedirle al Ministerio de Defensa, al Gobierno de España, que nos aplique la Guardia Civil, que es lo que queremos. El Ministerio del Interior, perdón. Sí, sí que Perdón, Defensa del Ejército. Una patrulla, si se sabe si... No, pero el tráfico de drogas sí. El tráfico de drogas sí que tiene competencia. El tráfico de drogas tiene competencia. Hemos solicitado colaboración, se ha dicho que no, que es competencia exclusiva de la Guardia Civil. Y el problema de Luquia no son, para mí, el problema más grave no es el tema de los ruidos, ¿eh? No, el problema más grave no son los ruidos, ¿eh? Sí, pero el problema no es el problema del ruido. Y los coches vienen asociados y todo lo que está allí por una cuestión que es competencia exclusiva de la Guardia Civil, que nos lo han dicho a nosotros, ¿eh? Bueno. Aparcamientos indebidos. Perdón, el control de vehículos lo hace la policía local. Sí, es verdad. El control de vehículos lo hace la policía local. Estamos hablando... vamos a ver, estamos hablando de las salas de juego. José María. Mira, Martín. ahora mismo, José María. vamos a ver. José María, cíñete a responder la pregunta de aparcamientos. Ya. No entramos en más debates, ¿vale? Respondemos las preguntas y acabamos. Que hoy vamos bien y además vamos bien de tiempo. Bien, pues en respuesta al ruego del bloque por lo de los aparcamientos, aquí los incumplimientos de la normativa viaria está diariamente perseguida por la policía local, al ser uno de los cometidos competenciales principales, no los de las drogas, procediendo a la denuncia de la infracción, incluso la retirada del vehículo, cuando así lo lleva la grúa municipal. El estacionamiento. Estamos trabajando para habilitar espacios que puedan hacer las funciones de que el coche no pueda aparcar en otros sitios y intentar descongestionar zonas. Es lo que estamos intentando. Ahora ya sabéis que vamos a empezar con la travesía de Arteixo, ampliamos aparcamientos y seguimos en ello. Según se puede ir haciendo, se van haciendo. Ahora, las denuncias se están haciendo y bastante, que también os lo puedo demostrar. Muchas gracias. ¿Perdón? En ocasiones y cuando es necesario, sí. Si estorban, por ejemplo, sí. A ver, yo lo vuelvo a decir. Si estorban, sí. No Otra cosa es que tú estés mal aparcada en un paso de peatones o tal, que lo primero que te hacen es denunciarte. Y otra cosa es que estés estorbando la salida de otro vehículo o tal, que entonces ahí sí que ya fijo que te lo lleva la grúa, ¿eh? José, listo la tuya, ¿no? Vale, entonces, Inés, comienza tú con el tema de la pregunta de Noelia de ayudas comedor, ¿vale? Vale, pues el tema de las ayudas comedor, comentar la modalidad, lo habíamos hablado, Noelia, te lo comenté en junta de portavoces, que era ya desde el año 2020, hicimos un cambio de modalidad,
que las ayudas, en vez de ingresarle directamente a las familias, se le están ingresando a las entidades gestoras del servicio, bien sea la AMPA o que la AMPA delegue directamente a la empresa que le gestiona el servicio. Y eso lo que nos permite es que las familias, sobre todo las que realmente tienen la bonificación 100% o están en programas sociales, no tengan que adelantar el dinero, sino que la empresa ya no les cobra el servicio. En este caso, la ayuda que tenemos asignada y el presupuesto consignado son 200.000 euros que están destinados para las ayudas de comedor, y en este caso los beneficiarios de cara al año pasado fueron sobre 248 personas beneficiarias, y la ayuda máxima que estamos dando que cubre es 90 euros al mes. Y la mínima que podemos dar, pues en este caso de las rentas más altas, que en nuestro caso funcionamos con rentas más elevadas, cuando ponían ejemplo algún concello como a Coruña además trabajan con personas las más vulnerables que son usuarias exclusivamente de servicios sociales, y nosotros aquí la ampliación de la renta es mucho mayor. Entonces, cuando son rentas más elevadas, la cuantía pues se ve aminorada pues hasta un 30% del coste real. Y luego no solo damos este tipo de ayudas a las familias, que en este caso ahora mismo está la convocatoria abierta de este curso para que presenten y puedan justificar, y a lo largo de estos meses, a la mayor brevedad, cuando sea el mes más adecuado, sacaremos ya la del curso que viene, a ver si de cara a septiembre del año que viene, cuando se inicie el curso, las familias puedan tener la concesión de la ayuda. Y aparte de esto, también las AMPAs, que son las gestoras de los comedores, quitando un centro educativo, en este caso que es el CEIP Galán, que está gestionado por la Xunta de Galicia, destinamos unas subvenciones nominativas a las AMPAs para la gestión del comedor y así facilitarle y que puedan abaratar el servicio de comedor, es decir, hay otra financiación. En este caso, el AMPA Ponte dos Brozos recibe 10.200 euros, el AMPA Novo Arteixo recibe otros 10.200 euros, a AMPA Gaivota recibe 8.250 y el AMPA Barrio Novo y el AMPA Loureiro reciben 3.500. Esto va un poco a criterio del alumnado que tienen, que son comedores mucho más pequeñitos, que somos conocedores que la dificultad puede ser mayor. Por eso este año, en el 2026, se hizo un incremento de las cuantías de los dos centros más pequeñitos, que es el de Barrio Novo y también el AMPA de Vilarrodís. Y despois, en cuanto a nenos e nenas con necesidades especiais, decir que trabajamos de manera transversal en todo el municipio y en todos los departamentos y concejalías, es decir, un niño o una niña que tenga una diversidad funcional, en este caso tiene acceso a cualquiera de las actividades que ofrecemos. Se trata de incluir, de que seamos un municipio inclusivo y que no estemos etiquetando a los niños. Por tanto, tanto actividades extraescolares que disponemos de muchos niños con diversidad funcional disponen de sus monitores de apoyo, al igual que puede ser en los centros de Concilia, Concilia Balneario, Concilia Meicende, también se le atiende a todos estos niños. Y de cara a cuando habla usted del acceso a la información, decir que desde el departamento, más concretamente, que es donde más se trabaja este tipo de cuestiones en servicios sociales, el equipo técnico, ya sea trabajadora social, educadora, psicólogo, ponen a disposición toda la información a las familias siempre que la demanden, evidentemente. Información que damos a mayores, los centros educativos también en los equipos de orientación. Recordarle que pusimos en marcha el servicio de atención temperá de 0 a 6 años para niños con diversidad funcional que tienen un equipo específico de psicóloga, de fisioterapeutas y de terapeutas y de logopedas para poner a disposición y que son derivados por su pediatra desde el centro de salud. Por tanto, la información, ya sea para recursos asistenciales, ya sea para recursos sociales como la prestación o la tramitación de la dependencia, de la discapacidad o cualquier trámite, la familia tiene totalmente a todos estos servicios a disposición para ser informados y tramitar todos estos recursos. No olvidarnos tampoco de las actividades deportivas que también tienen sus apoyos y todos los campamentos que hacemos que todos los niños con diversidad también acceden a todos estos campamentos con monitorado de apoyo. Actividades más específicas, entra en la planificación del departamento, ya sea en el de servicios sociales, el CIM,
todas estas actividades totalmente más específicas. También hay que decir que la experiencia, cuando hemos sacado y están publicadas este tipo de actividades, o no asisten o asisten 2, 3 familias. En este caso, nosotros estamos a entera disposición para ofrecer, que es uno de los objetivos de nuestra concejalía, ofrecer este tipo de actividades. Por eso, en ese caso, menciona, además, a una entidad social del Concello de Arteixo, que estamos abiertos a trabajar de la mano con ellos y brindarle apoyo en este sentido. Lo hicimos en varias ocasiones, hoy aquí lo vuelvo a decir. De hecho, solicitan espacios que en este momento se están tramitando para la gestión de actividades propias y se le ceden los espacios municipales a coste cero para que la entidad desarrolle sus propias actividades, y en el caso que requieran alguna específica nos la puedan trasladar y ver la posibilidad de poder gestionarla. Pero lo importante de todo esto, y al menos es la demanda que nos llega, es la inclusión y la normalización de todos estos niños y niñas con la mayor diligencia posible, por supuesto. E ya para finalizar, en cuanto ao rogo do igresario de Pastoriza, en cuanto al mantenimiento de la vegetación, nada, comentar que este espacio público está incluido en el contrato de mantenimiento y de conservación de las áreas ajardinadas y otros espacios públicos del Ayuntamiento de Arteixo. Es una zona de 1.489 metros cuadrados y en ella hay sobre 50 ejemplares de árboles de folla caduca de diferentes especies, ¿no? Y está separada de todas las edificaciones que están allí alrededor, más próximas ya sean a la Rúa Campos Santos, Ramón y Cajal, y también la plaza del Santuario. En este caso, una vez que vimos su ruego, el departamento de mi compañero de Medio Ambiente y los técnicos, no le consta que hubiera incidencias o algún riesgo de cara a este tipo de especies, porque normalmente se hace mantenimiento anual o según lo requiera, dependiendo de las zonas, y en este espacio, por los árboles que hay ahí, no requieren ese tipo de mantenimiento, salvo que se vea en algún momento determinado que puedan invadir pues, la calzada, que puedan invadir las aceras, las viviendas, que no es el caso, y entonces en este caso se le está dando un crecimiento totalmente libre a esas podas, y en caso circunstancial que requiera, pues así se hará. De todas maneras, el equipo técnico hará nuevamente las inspecciones y las comprobaciones, que lo suele hacer de manera regular, se acercarán nuevamente y, si fuera el caso, pues se requeriría la poda. Si no, en este caso, este tipo de especies pues requiere un crecimiento libre al respecto, siempre y cuando no afecte al espacio del entorno. Gracias. Alberto, Noelia, sobre todo por lo que comentamos en la moción, das por contestado el tema da pregunta de arraizo de firmes, vale? Alberto, empieza polo de a granxa porcina. A ver, primeiro só aclarar de que a miña ausencia ao pleno anterior non foi por ir comer con nadie, nin por estar tomando café con nadie, que foi por un tema de hospitalización, e, bueno, que se había alguna dúda en alguén, pois, prefiro deixarlo aclarado. Segundo, a granxa de cerdos. O benestar animal é competencia da Consellería de Medio Rural. A salubridade da Consellería de Sanidade. E o control medioambiental, excepto en ruídos e olores, que pode chegar a ser municipal. E digo pode ser porque o Dolores está compartido entre Consellería e Ayuntamiento, pois, bueno, pois creo que hai pouco que falar desa granxa. Hoxe sí que é certo que esa granxa non se podría instalar. Está a menos de 500 metros de calquer casa, por ser unha granxa de produción intensiva, pero dase a circunstancia que aquí foi o huevo antes da galiña, entonces, claro, están as casas a menos de 500 metros da granxa, porque son posteriores. Siguiente, cuestións da gasolinera, vale. O da gasolinera só cabe decir unha cousa, de que é curioso que a Asociación de Gasolineiros faganme esta mesma pregunta.
pero moi curioso. O sea, a mí sorpréndeme, pero sorpréndeme tamén que un dos membros da Asociación de Estacións de Servicio de Galicia sea Carbugal, e digo así abertamente, que está nas mesmas circunstancias que esta gasolinera e por ela non se me pregunta. A servidumbre do dominio público hidráulico é o mesmo para unha gasolinera que para outra, porque as dúas están fora dos 5 metros, están dentro dos 100, o tratamento é o mesmo, non hai iso de se estou a 99 son máis peligroso que se estou a 100, ni se estou a 20, o sea, non hai. O que me sorprende é isto, o sea, digo así abertamente porque que me faga esta chamada a asociación, que o metan por escrito a asociación e que me aparezca agora esas dúas cousas, a verdade que me sorprende moito. De todas formas, cabe decir de que as licencias son regladas, todas, poden ter errores, pero a cuestión que estades plantexando é unha cuestión que ven da Xunta perfectamente dictaminada no informe de avaliación ambiental. Que eu que mo leín, porque dixen, madre de Dios, a ver que pasou aquí. Por favor, contesta a pregunta. Sí, estou lendo as dúas. Es que eso sobra, todo o que estás preguntando sobra. Contesta a pregunta. Creo que non sobra, creo que é fundamental. Non entremos en debate. Non. Claro, pero que a miña cuestión, digo, que a mí o que me sorprende moito é de que a de Carbugal non é esta así. O sea, quixera saber por que. Nos importa moi pouco que te sorprenda ou non. O sea, responda a pregunta. Bueno, a mí sorpréndeme. Entonces, quero manifestarlo así, porque esta que é a sede parlamentaria que teñen os municipios para poder expresar as opinións, eu creo que non se deben coaccionar, non? Eso é poquito democrático. E, sobre todo, cando non vos gusta o que estades oindo, esa licencia, como todas, que son regladas, están perfectamente chequeadas, veñen dictaminadas esas cuestións de proximidade ou non proximidade, quen lle compete salvaguardar o dominio público hidráulico en Galicia e Augas de Galicia, dictaminou-na favorablemente, e eu entendo que calquer outro tipo de cuestións extralimítanse ás competencias municipales e ás nosas obligacións. Non sei que temos que facer nós con esa gasolinera que non fixéramos ca de Carbugal, ca de Lence, o sea, cas outras gasolineras que houve, porque están todas na mesma vertiente e se houbera un derrame irían ao mesmo sitio. O sea, porque están na mesma cuenca a escasos 100 metros todas. O sea, non entendo a preocupación. Bueno, a ver, que me... Vale, a mí non me preocupa porque teño pegado eses embalses máis litros de gasoil e a menos distancia. Porque todas as outras industrias que teñen acopios non só de gasoil, senón de sustancias químicas altamente contaminantes. E non vos olvidedes que aquí temos dúas empresas que van por avaliación ambiental estratégica, que son a refinería e Químicas de Arteixo, que están tamén ao lado do río. O sea, eu que haxa ahora pánico por eso, ou a mesma, realmente que me sorprende. O pánico é polo consumo de auga. Imagínate, se me dixeres que vades coller auga do embalse de Micende para beber, para dar consumo, pois igual me preocupa tamén. Pero aí se colle auga de consumo que alguén a villa nunha empresa do polígono e pode beber. É o que nos preocupa a nós. E só lo preguntamos porque nos extraña, ou por menos nos extraña, que Augas de Galicia ou a demarcación Galicia Costa que tuvera que facer os informes pertinentes porque está pegado a un encoro que é da súa propiedade ou da súa demarcación, na cual nós temos que pedir unha concesión para poder coller esa auga, nos preocupa porque non tiñamos todavía esa documentación,
de si accedeu ou non accedeu, o sea, nos preocupa. Por que non nos vai a preocupar? Porque lle preocupa o pueblo, non lo comenta a xente polo pueblo, non estamos inventando nada, ni engenando, queremos saber nada máis. Vamos a Vale, ceñirnos a terminar. pois eu creo que non hai máis que contestar. Mira, sí que es importante, es lo que dice Alberto, y entendemos la preocupación, entendemos la pregunta, ¿no? Sí que entendemos la preocupación y entendemos la pregunta. Lo que sí que tenemos que decir es que las industrias pegadas al entorno del embalse tienen alguna mayor capacidad de almacenar gasóleo que van a tener esta gasolinera. Es decir, ¿por qué no había esa preocupación anterior? Y hay la preocupación. Las industrias que están en el polígono de Sabón son actividades industriales. Y los procedimientos, en este caso de la TAP, son procedimientos que además llevan sus analíticas y llevan toda su situación. En el embalse de Cecebre, no es un embalse que no vaya la distinta escurrentía, purines y todos. Es que no tiene que haber. Contesta la de la oficina, la caseta de la oficina inmobiliaria. Vale, sí, quedou eso o tema. A ver, esa é unha oficina que está colocada en unha parcela non edificada, na parte que pertenece ao propietario da parcela. A parcela do lado, que tamén está sin edificar, están en situacións moito peores, que está sin aceras. Esa é unha caseta que o propietario da parcela tamén do lado, que sí que edifica, pois urbaniza no frente e deixa a caseta na parcela que non edifica do lado. A obligación de cesión existe cando edifique. Bueno, de cesión non, tamén existe cando se segrega. A obligación de urbanizar existe cando edifica. En este caso, a parcela está sin edificar, todas as obras de urbanización que están feitas ali non son obligatorias, son voluntarias, que seguro que lle interesaba a él por cuestión de marketing. Vamos a perseguir todas as casetas que están en solares sin moito título habilitante porque están aí en depósito, pois poderánse quitar, sí. De feito, xa este tema o trouxemos nos fai uns meses, é certo que, por exemplo, un escalón que había o retirou, porque non deixaba pasar ninguna cantidad de rodas, eso non é realidade. Pero a retirou ese parcela do lado tamén, o sea, a parcela do lado que non está edificada. Non te están falando de outra cousa, Alberto. Non te están falando do que pasa no outro lado, te están falando de eso, dunha caseta de obra que é certo que quedou aí perenne e que o constructor utiliza para vender para todas as promocións que ten. O que digo é, ten dereito a ter unha caseta, faltaría máis, e utilizala, faltaría máis, non estamos dicindo o contrario, pero si é certo que tamén debe intentar acomodala para deixar pasar os viandantes ou unha cantidad de rodas, unha sillita. En eso estamos todos de acordo. O que pasa é que a obligación, a ver, ou nos perseguimos todas as casetas que están colocadas indebidamente en solares, que o podemos facer, porque ali tamén nos ampara, ou tamén señalalo así, pois me resulta así un pouquiño, pois bueno, señalar a xente co dedo, porque el sí e as outras que hai por aí non. O sea, está na súa propiedade, está na súa propiedade. Na destinada a ser calle, a día de hoxe é propiedade dele. Bueno, yo creo que todos lo entendemos y tenemos razón. Bueno, continuamos, ¿vale? Bien. José Antonio, continúas con el mobiliario Paseo de Meicende. Vale, buenos días a todos. Paseo del embalse de Meicende. Vale, buenos días, como dicía a todos. Contestar a Noelia, concelleira nunha escrita, de que é a reparación do mobiliario do entorno do embalse de Meicende. Nada, gracias por poñerse o rogo. Normalmente nós sempre facemos o mantenimiento desa zona, como ben mal nas fotografías ou con nos envías nas fotografías, non só en mal estado, senón que é acto vandálicos, porque na fotografía do banco que pos, inda que hubo moitos temporales este ano, mover o banco é o aire difícil, se notase que son actos vandálicos. É certo que algunha valla pode ser que este fastidiada por podridumbre, pero xe digo, en breve vamos a empezar xa a arreglalo. Aquí
decir y reiterar que llega una situación ya de cansancio completo sobre los actos vandálicos sobre la barandilla del embalse. Es que es reiterado. Y claro que tenemos nuestra obligación, en este caso, de sustituirla. Y se ha mejorado con el tema de... Al final hubo que poner una barandilla metálica en uno de los bordes del embalse, porque si no era todos los días rompiéndolas, todo el día rompiendo. Oye, apelamos también un poco a la educación, o vamos a decir así, el respeto de la gente que tenga por el mobiliario público. Porque pasa algo parecido con el tema del ruego que hace, en este caso, el Partido Socialista de los servicios públicos o los baños públicos. Incluso, oye, en algún momento sí que podemos barajar alguna posibilidad de ubicarlos. Incluso podemos pactar aquí políticamente, es decir, cuando los revienten 3 veces, paramos de colocarlos. Y yo puedo asegurar que la ubicación de determinados baños en algunos sitios que dicen ustedes, en menos de un verano, 3 veces por lo menos actos vandálicos hay. ¿Qué intentamos nosotros con el tema de los baños? Pues concentrarlos en sobre todo donde haya sitio de rotación. Importante. Parque Central, que me perdonen los usuarios del Parque Central, pero ponemos a disposición los baños del centro cívico. Creo que es correcto. Yo Carlos, no me si no están abiertos, no entramos en si no están abiertos el fin de semana, sí, tal, ¿ahora los abriste? pero intentaremos regular nosotros, pero yo sobre todo lo que digo es que no vamos a ubicar unos baños en el Parque Central porque sabemos perfectamente que van a hacer vandalizarlos, ¿no? Y tenemos que hacer esa misma situación o ese mismo posicionamiento pues en el entorno también del paseo fluvial, en la zona de las playas, en Barrañán. Ahora, si ponemos baños en pistas multideporte, en parques, en todos los sitios, le puedo asegurar que en menos de un verano tenemos una lista de incidencias de actos vandálicos que le diga a mi compañero Pena cómo está el Seisedo. No hay baño que dure en el Seisedo. Inmediatamente se coloca un baño y lo revientan. Porque es una situación compleja. Me dice usted la zona del entorno del Almacén de Concilia. Bueno, pues con la apertura del edificio, el Almacén de Concilia, que se vaya compatibilizando. Pero esto ya es más un tema de civismo. Es un tema de civismo sobre todo, porque en los sitios que estén aislados, yo le puedo asegurar que, y nos comprometemos a ponerlo, repararlo, sustituirlo, pero a la tercera no. Y va a pasar, porque es un tema que se está, y lo estamos viendo aquí. Peque, el tema del bar de Suevos. Vamos primeiro contestar o robo de situación de seguridade da Rúa Figueiras, se non importa. Sí. Nada, o derrumbe da Rúa Figueiras, o que fixemos foi retirar o que é o escombro, efectivamente, que había ali, que nos avisaron os veciños, chamamos a policía local que levantara un informe, e ora, eso si pasa a disciplina urbanística debido a que o muro onde caiu pois é propiedade privada. Entonces facemos eses trámites. O que é das casas esas que usted me dice, se fixemos a esquina esa do Rúa Igresario que a Rúa Rañobre, a constancia que teño é que non poden acreditar a documentación para poder coller e tirarse hasta a fecha. Seguiremos igual, despois do seu robo, mirando e preguntando a ver se somos capaces. Aí tamén sabe que vai haber un ARI, intentando facer un área de rehabilitación integral e tamén collería dentro deso. Pero, bueno, do resto, máis ou menos, polo rogo contesto e así, xa non entro máis. La casa que ustedes dicen que había la intención de cederla, se había empezado. Tantos propietarios que a día de hoy es imposible que los propietarios la puedan ceder porque es imposible acreditar la propiedad. Es imposible. Es una situación de que no pueden ellos cederla porque no pueden acreditarla. A pregunta de tema de Suevos, Martín, por favor, eu sí que lle pediría a Martín que a retirara e que falara primeiro co seu compañeiro e ca directiva, pero que sei como a va a retirar, lle vou a contestar. Canto tempo vai estar a veciñanza? Unha cousa, vamos a ver, non sei de que compañeiro fala. O que chamou ayer de noite. Si teño compañeiros que o que chamou ayer de noite. Teño xente que vai a esa cidade. O que chamou ayer de noite. E volvo a repetir, porque teño que retirar que vostedes teñan
o bar pechado, Vale, pois e que eu non se planificara, Vale, escoitame, pois eu e que contesto non yo se ahora. planificara, cando tiñan 2 anos de tal, porque non se planificara sacalo e poder ahora estar cunha nova concesión. pois Eso que contesto. preguntamos, eu creo que é evidente, o do gimnasio creo que tamén deberían contestar. Vale, pues contesto yo ahora, no se preocupe, que sin Martín, problema ningún, técnicamente te contesto. Martín, no tienes que retirar la pregunta y Peque contesta. Bueno, pues organizaremos. ¿Por qué? E logo hai que ter cuidado con como se utilizan as persoas que non están aquí, Peque. Aquí estamos os que estamos e non se utilizan terceiros que non están presentes. Estamos terceiros, pero teño como lle podo dicir eso pola terceira persona que está falando. E non falo en nombre de nadie, vale? Vale, contesto lle que a pregunta que usted presentou no pleno. Canto tempo vai estar esta veciñanza de Suevo sen poder utilizar o local? Pois mira, temos unha memoria feita por técnicos debido ao mal estado en que estaba o centro. Daquela vamos facer actuacións. A planificación non se pode planificar mentre que este ocupado por un inquilino. Mentre que o inquilino está ocupado non se pode entrar ni nada. E daquela, cando entraron os técnicos a valorar o que é o informe técnico de como estaba, pois daquela é cando empezamos agora a coller e invitar a empresas para as obras que se van a facer. Pensamos que só é pintura, pero hai que facer máis actuacións. O que é o gimnasio? O gimnasio este pon tamén que a veciñanza gozaba dun gimnasio. Mentira, a veciñanza. Eso era dos Suevos, do equipo de fútbol. O sabe, verdad? Que yo dixeron. Bueno, pois o gimnasio neste momento non se pode poñer a terceira planta porque a segunda, porque se chama a planta primeira que a cafetería, está ocupada, o sea, moi ocupada, e daquela non podemos coller e facer as actividades deportivas na planta de abaixo e houve que subila para a última planta. Cando non haxa tantas actividades, pois mirarémoslo a ver se se pode poñer o que é o gimnasio ou non. E non ten máis que dicir. Vale. Martín, sobre el tema del gimnasio del Club de Suevos, efectivamente, la actividad es tan importante en lo que es el propio centro, que ha sido un cambio y una inversión también compleja, que nosotros, y dentro de las actuaciones que vamos a hacer y las medidas compensatorias de la autoridad portuaria, la decisión que hemos tomado es vamos a hacer un plan especial de infraestructuras deportivas en el entorno del Club de Suevos para cerrar lo que es la pista deportiva, dotar a la pista deportiva de, en este caso, una zona de vestuarios y dotarla también de una zona de gimnasio. Donde va a ubicarse el gimnasio va a ser en la pista deportiva cubierta. Se va a hacer un pabellón, o vamos a decir, un cierre de la pista actual en donde está ahora actualmente la pista que está al exterior del aire libre. Yo creo que es una actuación buena, está de acorde y alineada con los planteamientos que hacemos con lo que es la autoridad portuaria y tenemos que realizar lo que es una tramitación que es un plan especial de infraestructuras deportivas. Vale. Bien. María, el Arteisoven. Sí. Vale. Vou ser suavita, non vou alterarme. Vale, todos somos conscientes da preocupación veciñal polos residuos e o incivismo. Aínda así, compre sinalar que o fenómeno do botellón é un problema social, xeral e complexo que afecta a todos os concellos. Non é unha situación exclusiva derivada únicamente da organización de eventos en Arteixo. Aínda que o Concello pon os medios necesarios para a limpeza e a seguridade, o éxito destas xornadas depende tamén da responsabilidade individual e da educación na casa, moi importante. O Concello de Arteixo, a través do Departamento de Xuventude, Festas, Residuos, Reciclaxe e en colaboración coa empresa Sumarte, non sei se o saben, este último ano, no Apóstolo 25, iniciou unha campaña de sensibilización ambiental dirixida á mocidade. A iniciativa que levaba por lema "Non deixes que o lixo sexa o recordo da festa", aí buscábamos fomentar comportamentos responsables durante a celebración das festas patronais, especialmente no que respecta á práctica do botellón. En este caso, o día 14, non se rexistrou ningunha incidencia de gravidade, nin alteración da orde pública. E agora vamos ao importante. Vou vos explicar todas as actividades que facemos en Xuventude, a parte das de ocio nocturno.
O Departamento de Xuventude traballa arreo para ofrecer unha programación variada que vai moito máis alá dos eventos puntuais de lecer nocturno, incluindo actividades culturais, obradoiros de interese á mocidade, como son fotografía, curtametraxes, inglés, intelixencia artificial, baile urbano, actividades ao aire libre, físicas e deportivas adaptadas aos intereses da rapazada, que se desenvolven incluso en fins de semana con aloxamento. Un turismo activo con deporte de aventura que fomenta o traballo e o desenrolo personal e social. Outra das actividades que se ven facendo desde estes 3 anos, desde o Departamento de Xuventude, son as tardes Arte e Xoven, unha serie de concertos que se fan no patio do balneario co obxectivo de dar visibilidade aos mozos e mozas creadores de talento emerxente da nosa comarca, da nosa contorna, que en moitos casos enfrontanse ao seu primeiro concerto en público onde comparten cartel e experiencia con grupos consolidados da zona. Así que consideramos que 2 festas que se fan de ocio nocturno dende Xuventude son irrelevantes con todas as actividades que se ofertan desde este departamento. Moitas gracias. Queda la pregunta también de las verteduras de suevos. No, el ruego, ¿verdad? Sí, ruego. Camaño. Bos días de novo a todos. Bueno, no relativo a este robo xa é un tema recurrente que traemos aquí a pleno. Evidentemente entendemos a preocupación. Este tema é un tema que evidentemente todos sabemos que se vai a resolver en tanto e canto pois se terminen as obras do novo colector a Edar de Bens e en tanto e canto estamos facendo seguimento desas novas verteduras para evidentemente que non afecten os viarios xa restituídos. Comentaba xa en ocasión anterior que técnicamente eses viarios xa foron dotadas dunha serie de medidas técnicas para evitar que tuveran calquera incidencia en caso de verteduras ou incluso de escorrentías de auga que poderan vir de outro lugar que non fora o propio areeiro. En ese sentido estamos relativamente tranquilos. Tamén tratamos de abordar outro tipo de medidas xunto con os outros actores implicados, como pode ser a propiedade de bens, como pode ser Augas de Galicia, para tratar de mitigar digamos, eses efectos no areeiro, esa chegada de caudales tan acusados. Pero se ben é certo que falábamos antes do problema que temos nas estradas, levamos 4 meses que non para de chover, con episodios de chuvia moi intensos, e claro, todos eses caudales, que ao final son restos de pluviales que van parar a esa rede, é moi difícil de controlalos. Entonces, bueno, tratamos de facer as regulacións no bombeo, tratamos, bueno, de facer todo o que tiñamos ao alcance das nosas mans, seguiremos pensando e abordando, pois, xunto cos outros organismos tamén implicados, a ver se podemos ter algunha solución ou se nos ocurre algo para poder mitigar estes efectos, pero bueno, estamos traballando nesa liña, facendo todo o posible. Bueno, as obras do colector van a un ritmo pausado, como todos sabedes, polo tema que se está encontrando a empresa que está executando os traballos, moitísima pedra, ten que facer boaduras controladas, pero bueno, van avanzando. De feito, esta semana pasada fixemos visita a obra para facer ese seguimento, que tamén estamos moi pendentes, e van avanzando, e contamos a ver se pois daqui ao mes de maio ou así, pois a ver se podemos ter eso rematado e podemos terminar, digamos, con este tipo de incidencias e con este tipo de vertidos no propio areeiro, vale? Pero estamos traballando e estamos moi pendentes do tema. Gracias. Y solo queda también, creo que es la pregunta vuestra de la Penoqueira. Mira, el PIA, el Proyecto de Interés Autonómico, que promueve a Xunta de Galicia no ámbito da Baiuca Penoqueira, no Concello de Arteixo, busca desenvolver un solo urbanizable destinado 80% a vivienda protexida. 80%, vale? Sí. Trátase dun espacio de máis de 80.000 metros cuadrados, que foi, neste caso, la limitación foi publicada no DOGA, co fin de iniciar o proceso de transformación urbanística, e a previsión é que neste solo desenvolvido se poidan construir alrededor de 160 vivendas, coa previsión de que polo menos 80%, polo menos, de inicio, polo menos 80% se destine a réximen de protección pública e outro 20% ao réximen de vivenda libre. Creo que
casi todos os ratios que está sacando nos PIAs a Xunta de Galicia están pois o 80-20, 80-20, non? Si que é verdade que a construción destas 160 vivendas converterían a Penuqueira nun dos principais focos de oferta residencial protegida na contorna da Coruña. É verdade que tamén está avanzando cunha tramitación pois bastante rápida todo o que é a tramitación do PIA. Xa pasou a evaluación ambiental, aún encima o argumento, vamos a dicir así, a declaración de interés autonómico do PIA axiliza as tramitacións. E logo, xa sabedes que se están facendo 12 PIAs en Vigo, Coruña, Santiago, Arteixo, Coruña, Ourense, Pontevedra, Lugo, Porriño. Si que neste se prevé que sea unha das actuacións principais ou que primeiramente desenvolva a Xunta de Galicia aquí en Galicia debido ao desenvolvemento da tramitación do PIA. Vale, creo que non hai ninguna pregunta máis, creo que tamén é o pleno máis rápido ordinario que fixemos, acabamos a unha. Hasta agora, hasta agora. Non creo que sexan todos tan rápidos. Vale, levantamos a sesión.